Hai índice de tífeno alto. Bueno, bons días a todas e a todos. Damos comezo ao pleno ordinario da Corporación do 16 do 11 de 2018 e antes de empezar a sesión, bueno, por consenso e petición dos grupos e queremos facer constar na ata deste pleno o pésame polo pasamento de Suso Morlán e tamén o recoñecemento á súa traxectoria deportiva de toda a Corporación de Pontevedra. E pasamos logo ao primeiro punto, que é a aprobación da sesión da ata anterior, de 9 de 10 de 2018, algunha corrección, intervención? Se non hai, dase por aprobada por unanimidade. E o segundo punto, o primeiro da parte resolutiva, sería a declaración institucional con motivo do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Paso a ler o texto que está consensuado por todos os grupos, que di así: o 2018 ten sido un ano importante para o feminismo, que foi quen de mobilizar cun éxito histórico unha folga nos ámbitos laborais, de consumo e de coidados o pasado día 8 de marzo. Sen dúbida algunha, unha data chamada a marcar un antes e un despois na nosa historia, xa que esta sociedade exixiu que todas e todos pisemos o acelerador. A eliminación da violencia contra as mulleres é un reto de toda a sociedade, unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria e a máxima coordinación, colaboración e cooperación, sempre desde o respeto ao réxime de distribución competencial en todas as accións que se desenvolvan, posto que o traballo que se realiza para conseguir a súa erradicación implica a multitude de axentes tanto desde o sector público como desde o privado. Para iso necesítase un consenso institucional, político e social que mostre sen fisuras o compromiso de todas as institucións coa sociedade galega para alcanzar os acordos que permitan avanzar na erradicación da violencia contra as mulleres. A vixencia da desigualdade, que ten a súa evidencia máis salvaxe nas violencias machistas contra as mulleres, debe comprometer as institucións e destinar maiores recursos económicos, humanos e materiais para tal fin e situar o seu combate como un mandato de prioridade de primeira orden os 365 días do ano. Só no que vai de 2018 foron asesinadas no noso país 3 mulleres, unha situación insostível para calquer sociedade que se considere democrática, pois estamos a falar do máis elemental dos dereitos humanos, o dereito á vida, furtado pola violencia máis extrema do patriarcado. Non seremos unha democracia plena mentras existan mulleres amenazadas, inseguras e asesinadas. A violencia de xénero non ten cabida na sociedade que queremos ser, nin na democracia que queremos consolidar. O combate contra a violencia machista e a atención ás vítimas non poderá avanzar se non se establecen mecanismos de coordinación entre as diferentes administracións con competencia na materia. E para que iso sexa posible, é necesario dotar as administracións de recursos económicos e do persoal especializado que se require. Neste sentido, a creación dunha unidade específica de violencia machista no ámbito da Dirección Xeral de Xustiza, encargada de velar polo axeitado cumprimento das leis contra a violencia de xénero, facilitaría unha maior fiscalización, seguimento e mellora. Transformar a sociedade reducindo a fortaleza do patriarcado e superar todas as manifestacións de desigualdade e violencia que sofren as mulleres é unha tarefa complexa que require de todo o noso compromiso, tanto como institución municipal como a hora de sermos exixentes coas demais administracións implicadas. E os maltratadores que actúan como lobos solitarios do terrorismo machista hai que sinalalos e condenalos, xurídica e socialmente. Teñen que saber que toda a sociedade os condena e lles dá as costas.
que rexeitamos o terrorismo en todas as súas formas, aínda que cometan os atentados na intimidade do ámbito privado, a condena será pública como públicos son os delitos que cometen. Cada ano, máis de 5.000 mulleres acuden aos xulgados galegos a poñer denuncias, e isto é só a punta do iceberg. Estímase que só un 20% dos casos chega aos xulgados, polo que sería unha irresponsabilidade deitar exclusivamente neste ámbito as actuacións. Por iso, un dos aspectos máis importantes é avanzar na sensibilización social. Neste aspecto, os concellos temos un papel clave, non exclusivo, pero importantísimo, á hora de comunicar coa veciñanza. Combater calquera forma de violencia de xénero, violencia física, violencia psicolóxica, violencia económica, violencia sexual, abusos sexuais, acoso sexual e a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente debe ser unha cuestión de Estado, xa que a violencia contra a muller e os seus fillos e fillas constituye unha violación dos dereitos humanos e as liberdades fundamentais. Por tanto, compren urxentemente medidas como: primeiro, modificacións do Código Civil que protexan os menores, principais vítimas da violencia machista, e garantir o cumprimento das medidas de protección, afastándoos físicamente, socialmente e xurídicamente dos maltratadores. Segundo, modificar a Lei de enxuizamento criminal no relativo aos procedementos por violencia de xénero, ofrecendo maiores garantías e protección ás mulleres que teñen que pasar por ese proceso, nomeadamente que sexa potestativo a gravación das declaracións das mulleres para que non teñan que repetila ao longo de todo o proceso xudicial. Promover medidas destinadas a protexer e axudar as mulleres que dan o paso de denunciar a un maltratador no ámbito do acompañamento inicial. Que se materialice o Pacto de Estado contra a violencia de xénero coa dotación orzamentaria comprometida e que supón a recuperación das competencias dos concellos. Impulsar as medidas para a loita contra o paro feminino salarial e as condicións de traballo nos sectores fortemente feminizados, comercio, hostelaría e sociosanitario e especialmente as traballadoras vinculadas con todo o sector pesqueiro. Medidas específicas dirixidas a homes e nenos sobre as violencias machistas e desigualdades de xénero. Expresar o recoñecemento da corporación ás históricas mobilizacións desenvolvidas polo feminismo galego ao longo de 2018, así como o apoio ás mobilizacións que impulsen as organizacións feministas galegas. Expresar a nosa vontade de sumar desde a administración local a prol da erradicación da violencia machista para que o que se solicita da Xunta de Galicia que demande do Goberno Central o incremento sustancial das cuantías destinadas á administración local nos orzamentos do Estado de 2019, así como a reformulación dos criterios de reparto para que se teñan en conta as especificidades do noso país. E 9, demandar da Xunta de Galiza a creación dunha unidade de violencia machista específica integrada na Dirección Xeral de Xustiza encargada de velar polo axeitado cumprimento da legislación en materia de violencia machista. Dita unidade terá, como mínimo, os seguintes obxectivos a desenvolver: impulsar xulgados específicos de violencia de xénero nas grandes cidades e avanzar nunha comarcalización dos xulgados acorde coa realidade do noso país e que garanta a igualdade do dereito de atención independentemente do lugar de residencia. Promover o tratamento dos delitos sexuais neste tipo de xulgados especializados. Promover medidas destinadas ao tratamento integral da violencia sexual como unha forma de violencia machista conforme recolla a lei galega e o Convenio de Estambul, prestando atención ás súas especificidades. Garantir a formación en violencia de xénero con perspectiva feminista de todo o persoal que intervén no proceso xudicial, incluídos equipos forenses e psicosociais. Garantir os espazos separados de declaración e a garda para evitar o contacto de vítimas e agresores, así como dotar dos medios necesarios ás oficinas de atención á vítima. Incluir nas avaliacións de risco a avaliación do agresor para mellorar a eficacia á hora de adoptar as medidas de protección tanto das mulleres como das e dos menores. Dotar
os servizos de garda dos xulgados de personal especializado para atender as denuncias de violencia machista. Punto. Chegou o momento de poñer o foco sobre a causa que orixina tanta injustiza, tanto dor e sufrimento que non é outra que a ideoloxía machista que impregna unha sociedade patriarcal e desmontala. A concienciación social foi e é esencial para erradicar o problema, por iso a necesidade de alcanzar acordos. Pontevedra, 8 de novembro de 2018. Ben, pasamos entón ao punto terceiro da orde do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 19 de 2018, mediante crédito extraordinario e suplemento de crédito. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión correspondente. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, en sesión do 13 de novembro de 2018, acordou dictaminar favorablemente a proposta relativa ao expediente de modificación de crédito. Nesa comisión acordouse a retirada do punto segundo do acordo e se someteu a votación a primeira parte do acordo, lóxicamente os outros puntos salvo o segundo. Votaron a favor os 4 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego e a abstención dos restos dos membros da comisión. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Está? Non? Está. Non? Sí, vale. Moitas gracias, bos días. Para decir que esta modificación pois corresponde na súa práctica totalidade co superávit que tuvo o orzamento do ano 2017. A cuantía desta débeda desta modificación é de 3.366.000 euros e, en todo caso, gustaríame indicar cal é a situación da débeda neste concello, non? En concreto, temos neste momento concertados 9 préstamos e con esta modificación cancelaríamos 2 deles e outro casi na súa integridade, por tanto, casi 3 préstamos. En concreto, sería o préstamo que está concertado con CaixaBank do ano 2012 e tamén co BBVA deste mesmo ano, que teñen un diferencial de Euribor máis 1,9%. E o outro que se pretende amortizar na casi integridade sería o do ano 2015 co Banco de Sabadell, que ten un diferencial de Euribor máis 1,52%. Todos os demais créditos que restarían teñen un diferencial inferior ao 1%. Para que se fagan unha idea, agora que xa non se fala de prima de riesgo nin destas cousas, a prima de riesgo antes estaba en 129 puntos básicos. Se a eso ya añadimos o rendimento do bono alemán a 10 anos, pois estaríamos aproximadamente que a prima de riesgo se está pagando, ou, digamos, os préstamos do Estado se están pagando a o 1,65%, cando neste concello estamos pagando menos do 1% de intereses, co cual, pois, que algo quererá decir eso, de que temos boa situación ou bo crédito, por decirlo de alguma maneira, este concello, non? Ben, con esta amortización, a débeda do concello quedaría aproximadamente en 19 millóns de euros, en concreto 19.051,01 euros. E esta é a cifra máis baixa desde o ano 91. Quero recordar que no ano 91 a débeda deste concello era de 11.685.000 euros, evidentemente en pesetas, pero traducido a euros sería eso, non? Vale. É pelín superior a do 91 en términos monetarios ou en términos nominais ou en términos constantes ou como lle queiran chamar. Porque se nós introducimos, digamos, os termos de poder adquisitivo, houve unha inflación do 107,4% desde o ano 91, por tanto, debemos a mitad que no ano 91.
quer decir, en términos de poder adquisitivo. Sin embargo, en términos constantes, sería eso, non? Por exemplo, por dar outro dato máis, o que se debía no ano 99, cando comenzou o cambio desta cidade, por certo, pois o que se debía eran 24.137.000 euros, o doble do que nos vai a quedar a partir desta modificación, non? Decir que a efectos orzamentarios é unha cuantía, o que queda de débeda, casi residual, porque sería máis ou menos o 15% dos rendimentos ou dos ingresos ordinarios do Concello. Por tanto, por poñerlles un exemplo, como se nos collemos unha persoa que gana 25.000 euros ao ano, só lle restan 4.000 euros para pagar a hipoteca. É dicir, esa é a traducción, é dicir, que sería unha cantidade máis que residual, non? E, por tanto, isto ven a supoñer pois, un 0,06% do PIB dos ciudadanos pontevedreses, co cual, insisto, que eso comparado coa do Estado ou coa da Xunta sigue sendo netamente residual, non? Por tanto, sometemos a votación este expediente para amortizar o crédito, o débeda, porque entendemos que o que é necesario é que haxa un equilibrio entre investimentos e amortización de débeda, e iso é o que vamos facendo nestes últimos anos. Por tanto, por eso optamos por amortizar débeda e por eso pedimos o voto favorable dos demais membros da corporación. Moitas gracias. Moitas gracias, señor González Carballo. Algúnha intervención? Non hai intervención. Sí. Señor Domínguez, ten a palabra. Buenos días, señor alcalde. Buenos días a todos. Muy mal tienen que estar las cosas para que el señor Raimundo nos hable del bono alemán. Mucho hay que disfrazar las cuentas. Bueno, hoy aquí el BNG nos trae al Pleno una modificación de crédito de 3,3 millones de euros que no se gastaron el año pasado, en el 2017, y que van a ir a amortizar deuda. Esto es la cantidad íntegra del superávit del año pasado. Si con el dinero que teníamos en el año 2016 de superávit estamos haciendo obras ahora, en el año 2018, como Virse do Camiño, Cruz Roja, con el superávit del año 2017, lo que estamos haciendo es no invertir ni en el rural, no invertir ni en las parroquias y no ayudar a la dinamización económica que necesita esta ciudad. En los últimos 20 años es la primera vez que todo el superávit se destina a los bancos y no se destina a obras en la ciudad. ¿Cómo hemos llegado aquí? Pues lo que decimos siempre, por descoordinación, porque hay que decirlo públicamente, no están funcionando bien las cosas. Ustedes tenían este dinero presupuestado para hacer obras, lo tenían presupuestado en el capítulo 6. Ustedes no han sido capaces de sacar las obras adelante y no han sido capaces de ejecutarla, les sobra dinero y la ley les obliga a llevarlo a amortizaciones de deuda o a obras socialmente mantenibles. ¿Qué sucede? Están descoordinados, hay cansancio y esto tiene consecuencias para la ciudadanía. Fíjese, hoy traen aquí una amortización de un crédito de 3,3 millones de euros mientras están negociando pedir un crédito de 1,6 millones de euros. O sea, por un lado amortizo y por otro lado estoy pidiendo un crédito. Eso no se entiende. A mí no me venga con el bono alemán. No se entiende que esté usted cancelando un crédito para pedir otro. Pero es que además tenemos uno muy reciente de 2,5 millones de euros que pidieron ustedes también y que no han tocado, no han utilizado. ¿Qué es eso de pedir un crédito para amortizar otro crédito para luego estar negociando otro crédito? Por lo tanto, hagan ustedes las cosas bien y es, tengo un presupuesto, lo ejecuto, no una tasa de ejecución del 40%, que es algo realmente complicado de entender. Ustedes piden préstamos, no los amortizan, no los utilizan, negocian otros préstamos, estamos así y eso es un descontrol absoluto. Y yo me pregunto, ¿cómo le puede usted decir ahora a los vecinos de las parroquias que no hay dinero para obras? Ustedes les dicen, no hay dinero, pues yo les digo, sí, hay 3,3 millones de euros sobrantes del año pasado. Y cuando ustedes le dicen que no hay dinero para obras en Monteporreiro a los vecinos, no, no tenemos dinero. Yo les digo que sí, hay 3,3 millones de euros en el año 2017. Y cuando ustedes dicen que no hay dinero para el transporte público, yo les digo que sí,
Hay 3,3 millones de euros que ustedes no utilizaron en el año 2017. Y cuando dicen que no hay dinero para Mollabao, yo les digo que sí. Hay 3,3 millones de euros este año de superávit que podían haber utilizado en obras, podían haber ayudado a los barrios y no lo están diciendo. Y así, pues con muchísimas obras que quedan pendientes por hacer de mucho tiempo. Y además, ustedes nos dicen, es que no podemos bajar los impuestos. Yo les digo que sí. Les han sobrado 3,3 millones de euros para amortizar créditos. Bueno, el destino de la deuda que ustedes utilizan es el legalmente, es obligatorio que ustedes utilicen superávit, amortización de deuda. No es que el señor Raimundo Carballo haya ahorrado el dinero y lo haya presupuestado así y entonces vamos a reducir la deuda. No, no ha sido capaz de gastar el dinero y la ley le obliga a amortizar deuda. Por lo tanto, yo les voy a explicar aquí lo que hace el Concello. Pide créditos que no necesita, gasta dinero pidiendo créditos que no necesita porque sabe que en los siguientes años va a haber superávit que va a tener que amortizar deuda. Eso es lo que está haciendo. Pide créditos para amortizarlos al año siguiente cuando su incompetencia obliga a amortizarlos porque el superávit es escandaloso. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor González Carballo, ten a palabra. Eu quedo moi sorprendido porque o señor Domínguez é o presidente da Comisión de Contas e eu pensei que estes 4 anos lle prestaran, pero penso que non lle prestaron nadiña e xa nos deleitou con aquela famosa roda de prensa do IAE que, digamos, foi unha roda de prensa interrupta porque tuveron que volver a reconvocala para explicar de outra maneira, etcétera, etcétera. Non, vamos a ver, é que só por 4 datos tal. Mira, primeiro, o que pedimos non é 1,6, que é 1,980 e, por tanto, ainda foi outro día, home, os convocamos para eso. Ben, vostedes piden 500.000 euros para o rural, na súa roda de prensa e, por tanto, bastante máis estamos invertindo no rural. Pero o que máis me sorprende é que vostedes, e sobre todo o Partido Popular, e os en concreto, hai unha figura que é o teito de gasto. Se vostede mira a liquidación do ano 2017, casi o mallamos. Casi o mallamos. Se pasáramos un pouquiño máis, pois resulta que teríamos que ir a un plan económico financiero. Por tanto, mire, efectivamente, facémolo de maravilla. Pero eso, vamos a ver, eso está clarísimo que o facemos de maravilla. Porque, é dicir, fíxense vostedes que os orzamentos que había no ano 99, no ano 95, no ano 91, e debía moito máis. Pero outro error, nunca destinaron a tal. Mire, ano 2013, superávit, 1.052.000 euros, amortización de préstamos, 1.052.000 euros. O mesmo, a totalidade. É dicir, aquí o que eu creo que a vostedes se lles escapa. O que intentamos é un equilibrio entre o que é, digamos, o investimento e a amortización. Vostedes, onde gobernan, sacan a lingua a pasear de que destinan todo a amortización. Nós non. Nós, depende, uns anos sacamos máis, outros menos, porque quero lle recordar que neste momento o orzamento de investimentos do Concello está en 30 millóns de euros do ano 2018. E, se non, pois, nos asuntos que damos conta máis tarde. Entón, mire, non somos nós responsables de que o goberno, o ex-goberno do Partido Popular no Estado, pois non dera tramitado os orzamentos en tempo. Non somos nós responsables que non deran, digamos, sacado a normativa que permitía a utilización do superávit. Non somos nós tampouco responsables desa moción de censura que os sacou dali. Entón, resulta que se aproban os orzamentos moito máis tarde, que son os que definen a que se pode destinar o superávit. Por tanto, non nos pidan que nós teñamos, non sei, unha lucecita que sabemos o que vai a pasar ao cabo de 6 meses, porque, entre outras cousas, pois non gobernamos nós. Pero, e gobernaban ustedes. Por tanto, non nos digan que tiñamos que facer cousas cando non estaba a normativa aprobada siquiera e non aprobaran ustedes que eran os responsables. Ben, en todo caso, quero lle recordar que tamén a este pleno viñeron varias modificacións con destino a investimentos, por exemplo, para a Rúa Lepanto,
que en vez de utilizarse o superávit, como non podíamos utilizar o superávit porque ainda non estaba a normativa aprobada, pois utilizamos o remanente líquido de tesorería, pero sí se estuvo utilizando. Por tanto, digamos, volvo ao inicio, é dicir, a verdade é que me entristece que vostede, estando aí de presidente da comisión, e sei que é unha persoa intelixente, non lle prestará máis este tempo para a aprendizaxe. Moitas gracias. Moitas gracias, señor González Carballo. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias. El medio millón de euros era un plan de choque para el rural a mayores, porque el rural está abandonado. Lo tenemos que comentar en los próximos días. Simplemente un dato. Tasa de ejecución capítulo 6, 40%. Tasa de ejecución capítulo 6, 40%. Son ustedes los que de los 30 millones que dice que tiene el año que viene, si mantienen esta tasa de ejecución, van a tener 12 en obras y 18 para los bancos. Es lo que van a hacer ustedes. Y, por último, me está usted diciendo que acaba de amortizar un crédito 3,3 millones y encima, disculpen ustedes, no era 1,6, está pidiendo uno de 1,9. Eso es lo que no se entiende. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Quieres contestar o no? Os investimentos na administración local nunca se perden. Así goberno o BNG, o Partido Socialista, o Partido Popular ou a Marea. Non se pierden. Ciudadanos, perdona. Tal. Bueno, máis outros que non teñen presencia aquí nesta corporación, xa postos a ser para todos, non? Bien. Entón, vamos a ver, se incorporan no exercicio seguinte. Por tanto, en todo caso, pode haber, digamos, un desequilibrio de anualidade, pero nada máis, non se perden nunca. Os que se perden son os do Estado da Administración Autónoma ou da Comunidade Autónoma, esos sí se perden, pero os da Administración Local nunca. Por tanto, efectivamente, pode ser que está no 40 ou 50, pero se ejecuta todo e non se perde nada. Esa é a cuestión, é dicir, é como o porco, se lle aproveita todo aquí os orzamentos da administración local. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos en contra da modificación de crédito. Ningún. Abstencións. 7, 2, 9. 10. Votos a favor. 15. Apróbase por maioría da corporación. Punto número 4. Ordenanza reguladora da renda social municipal. Señor secretario, ten a palabra. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Iniciación Sociocultural, en sesión do 12 de novembro de 2018, acordou ditaminar por unanimidade favorablemente o proxecto de ordenanza de renda social municipal. Simplemente aclarar que no punto 3º e 4º do acordo fais unha precisión máis técnica que queda millor na redacción do acordo, que onde pon concluído o período de información pública resolverá as reclamacións e suxestións presentadas a su vese. No caso onde non se presentar ninguna reclamación ou suxestión, entenderás definitivamente aprobado e matizamos o acordo de aprobación inicial. E no punto 4º poñemos que o texto íntegro da ordenanza definitivamente aprobada deberá publicarse na sede electrónica municipal e no boletín oficial da provincia de Pontevedra, non entrando en vigor ata transcorrido o prazo de 15 días previsto no artigo 65.2 na Lei de Bases de Réxime Local, consonte co sinalado no artigo 72 da mesma norma. Facémolo porque é máis clara e queda mellor redactado técnicamente, pero non afecta para nada nin o contido nin a nada da ordenanza. Moitas gracias. Gracias, señor secretario. Señora Ribeiro, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. O Goberno trae a este pleno para a súa aprobación inicial o proxecto de ordenanza reguladora da renda social municipal. Esta ordenanza regula o xeito no que as persoas que se atopan ou se poidan atopar nunha situación de vulnerabilidade ou risco de exclusión poidan acceder a unha axuda temporal e periódica para acadar unha millora persoal ou familiar. Esta axuda percibirase por un prazo de 6 meses que poderá incrementarse se así o estiman os informes pertinentes das traballadoras sociais.
A cuantía máxima será do 75% de IPREN, que tamén será incrementando en función dos membros da unidade familiar. A previsión de unidades familiares feito polo Servizo de Benestar Social que poderían acceder a esta axuda estaría no entorno a 75 personas ou unidades familiares, como dixen antes, dato estimado no momento da elaboración desta ordenanza. A renda social, como saben todos e todas, é incompatible co RISGA. Eu, neste respecto, a respeito desta prestación do RISGA, quixera facer unha paréntese pequena para recoñecer o traballo do Servizo de Benestar Social pola axilidade a hora de tramitar esta axuda, xa que somos, son datos da propia Xunta de Galicia, das grandes cidades, o concello que máis asilmente tramita estas prestacións nestos momentos. E, ademais, prestacións as que en Pontevedra, no noso concello, están accedendo 300 personas ou unidades familiares. A tramitación desta ordenanza ven dun acordo deste Goberno con Marea Pontevedra que se comeza a efectivizar no ano 2017. O que regula esta ordenanza ten a suficiente complexidade como para que dende o servizo se valorasen diversos escenarios. O primeiro deles é, aproveitando que se estaba a estudar a revisión da ordenanza de emerxencia social, valorouse introducir na mesma axudas periódicas diante de situacións de necesidade que poderían conlevar risco de exclusión social. Esta opción, este escenario, non parecía para a Marea Pontevedra que cumprise os obxectivos que tiña no seu momento, marcados polo que dende o Servizo de Benestar Social se continuou coa revisión desta ordenanza de emerxencia que despois de todo o proceso de informes foi aprobada en este pleno e publicada o 26 de febreiro deste ano 2018. Este proceso de revisión desta ordenanza de emerxencia, como decía, conviviu co estudo de diversas ordenanzas de renda social en vigor no noso país e a partir do 26 de outubro de 2017 no que se pide á Xunta de Galicia informe sobre duplicidade de competencias, comeza a tramitación administrativa pura e dura e cuxos pasos figuran no informe que todos e todas vostedes teñen a disposición. O que quero deixar claro con esta que estou a decir en estes momentos é que, desde logo, dende este Goberno se cumpren cos compromisos adquiridos nos tempos nos que a Administración se dá para tramitar, neste caso, unha ordenanza, compatibilizando, ademais, por certo, sacar adiante este tema con outros tamén de importancia para a mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas da nosa cidade. Pola miña parte, nada máis, simplemente aproveitar o día de hoxe para agradecer a todas as persoas que estuveron implicadas na tramitación desta ordenanza o seu traballo. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Moreira, ten a palabra. Bo día. Marea Pontevedra celebra hoxe que, por fin, esteamos un chisco máis preto de que se aprobe esta ordenanza. Parabéns a todos e todas. Un ano, 10 meses, 3 semanas, 2 días, 21 horas, 12 minutos e 45 segundos é o tempo que levamos esperando. Levamos agardando a que vostedes fixeran esta proposta unha realidade desde que iniciaron o expediente de tramitación da ordenanza. No 2016, na negociación dos orzamentos, vostedes asumiron o compromiso de instaurar unha renda social municipal no Concello, que faltaban os cartos. En abril de 2017, dispúsose de 400.000 euros aprobados nunha modificación de crédito que nos fixo pensar que todo avanzaba de maneira positiva. Pero a causa paralizouse. Canto tempo? Das expectativas pasamos á decepción. Era a culpa de Galicia, dicían os señores que están no goberno, pero eso era só unha mala excusa, porque non foi ata finais de outubro de 2017 cando deron os primeiros pasos solicitándolle á Xunta por fin o informe de duplicidades. O compromiso adquirido era seu e vostedes tiveron na súa man facer os trámites con máis axilidade. Que foi unha cuestión de abulia?
pereza, falta de compromiso, a saber. Como non nos rendemos, esperanzados novamente, voltamos a incluir como acordo na negociación dos orzamentos de 2017 a renda social municipal, esta vez por valor de 425.000 euros. Despois de tanto tempo, o compromiso parece facerse realidade, aínda que quedan pasos por dar. Un período mínimo dun mes de exposición logo para ser publicada no boletín oficial, as resolucións das alegacións en caso de que houbera, etc. E así, chegamos a final deste ano, pendentes tamén dos trámites necesarios para a contratación do persoal técnico necesario para poñela en marcha. Será logo cando se poda facer pública a convocatoria para que as familias que máis o necesitan poidan solicitalas. Estamos falando que, no mellor dos casos, pode que ata marzo ou abril as familias non reciban esta prestación económica. Esta renda é para garantir dereitos sociais, porque a pesares de vivir nun concello modelo, as familias máis vulnerables non teñen garantidas as súas necesidades básicas. Naturalmente, votaremos a favor. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Eu aquí teño pedido a señora Castro Rey, ten a palabra. Sí, bo día a todos e todas. Nos anunciamos tamén o noso voto a favor da ordenanza, aínda que entendemos que é a Xunta de Galicia que lle corresponde asumir estas competencias, pero ante a súa ineptitude, pois tamén entendemos que sexa o Concello o que lle corresponda suplilas para que todos os veciños e veciñas que necesiten un mínimo de recursos cos que poder facer frente á mínima subsistencia. Por fin ven a pleno esta ordenanza. Sen tempo non foi, e podemos sacala adiante. Estamos gratamente sorprendidos, xa que de verdade, despois de case 2 anos, mareando a perdiz co tema e sacando o rendimento del, xa pensábamos que era máis unha estrategia electoral da Marea que unha reclamación real, deixándose levar por un grupo de goberno que non tiña a verdade moita presa en que isto saira adiante. Entendemos que un dos pilares básicos do noso Estado de Dereito, que non de dereitas como queren algúns, é a liberdade. E para alcanzar esta liberdade, as persoas é preciso que dispoñan dun mínimo de seguridade económica, senón o seu dereito sería ficticio. Outro principio é a igualdade, e só asegurando as mínimas condicións para a súa existencia se pode gozar dunha igualdade real. Polo tanto, para concluir, só queremos manifestar o desexo deste grupo de que a aplicación práctica desta ordenanza poda levarse de forma satisfactoria, xa que para os administrados, xa que o ter a renta o carácter de subvención somos conscientes de que os trámites van ser complicados e longos e que isto vai afectar a súa operatividade. E, por último, tamén dar a enhoraboa aos funcionarios do Concello por conseguir a viabilidade tanto xurídica como fiscal desta subvención, que non foi doado. Moitas grazas, señora Paloma Castro. Señor Domínguez, Artime ten a palabra. Muchas gracias. Señores de Marea, por fin lo han conseguido. Ya era hora. Yo no sabía los días ni los minutos que llevaba, pero calculaba que casi 2 años. Y van a conseguir que después de 2 años luchando vaya a haber una renta social con suerte 2 meses. Mi más profunda enhorabuena. Bueno, no critico el fondo. Aquí dije que estaba a favor de la medida. Y ahora hay que ver en profundidad el recorrido y estudiar los beneficiarios, estudiar la aplicación. Pero entendemos desde el Partido Popular que la medida es oportuna y estamos absolutamente de acuerdo en el fondo de ellas. Ahora bien, no era sin tiempo. Aquí yo tengo dudas de quién fue más inepto, si el Grupo Marea o el Grupo BNG, porque uno tenía la posibilidad de aprobar los presupuestos no una vez, sino 2, y ahora por tercera vez, según parece, y no han sido capaces de obligar a otros a trabajar, porque, sinceramente, lo ha dicho el Grupo PSOE, y yo estoy completamente de acuerdo, esto ha sido demasiado tiempo y demasiado farragoso, y lo que estamos viendo es que a lo mejor aprobamos una normativa que no va a aplicarse durante este mandato. Por lo tanto, eso sí que me da un poco de pena. Yo creo que el BNG les ha tomado el pelo de mala manera, han dejado que se retrasase todo hasta las siguientes elecciones y yo me estoy imaginando a Lores en su despacho en los 2 últimos años riéndose del Grupo Marea y de su portavoz, que incluso aprobó los presupuestos de Trump
para que esto vea la luz. De todas formas, creo y quiero decir que en este momento hay que estar todos satisfechos. Vamos a vigilar que se cumpla bien y satisfactoriamente, y el fondo, que era bueno, y lo que importa es el fondo, no las formas a veces, es importante. Por lo tanto, nos congratulamos de que se apruebe y esperemos que se aplique dignamente. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señora Ribeiro Portela, ten a palabra. A respecto das consideracións que se verteron agora mesmo neste pleno, eu pediría, señor Domínguez, un pouco de respeto, sobre todo porque, non, respeto, a ver se me entende, non o leve tampouco a trasicomedia. É dicir, un respeto as palabras que acaba de decir, que isto non se vai a aplicar, é dicir, non se vai a aplicar porque usted non vai a gobernar, claro. O sea, se gobernara, se acaso, retiraría, pois deu esa impresión. Pero logo tamén un pouco de respeto, non, polo tema esa das risas, de tal, é dicir, aquí hubo meses de traballo, que algunhas persoas que desconocen o funcionamento da administración por dentro lles parecían que eran eternas, tamén que forma parte deste pleno, pois pode ser que tuveran esa consideración, pero hubo moitos meses de traballo de moita xente, mentras tamén se facían outras cousas. E logo, que tamén, é dicir, respecto tamén porque esta norma, é dicir, vai dirixida a unha poboación que realmente tamén merece o respeto de todos e todas, vale? Entón, eu quería facer esa consideración e, desde logo, non vou a tomar tampouco en consideración certas cuestións que saliron aquí no sentido deses plazos interminables e demais, non? Porque realmente, a que acabo de decir, é dicir, parece que a veces hai un pouco de descoñecemento do que como funciona a administración. Isto é unha ordenanza, non é un contrato menor. É unha ordenanza que ten os seus propios plazos, non? E ao mesmo tempo, pois eso, ten os seus tamén, é dicir, a veces se paralizou por atender a outras cuestións que estaban en marcha de igual importancia, que foron coincidindo no tempo, como o Servicio de Axuda no Fogar, por exemplo, o contrato, o programa de educación familiar, atender todas esas cuestións, pero sempre mantendo que ese compromiso se ia cumprir. Ese compromiso se ia cumprir. E hoxe, con esta aprobación inicial, se demostra que era así, pese ás cuestións máis agoreiras que se plantearon durante todos estes meses no Concello. Pola miña parte, nada máis. Grazas. Moitas grazas, señora Ribeiro. Alguna intervención? Señora Moreira, quere falar? Sí. Señora Moreira, ten a palabra. Penso que algún non entendeu nada. Dende logo, no Partido Popular nunca se distinguiron por defender as persoas que están en exclusión social con políticas públicas, sendo máis ben con esmola. Non se precisaría dunha renda social municipal se existise unha renda social digna e a risga non fose de inclusión social, que fose de exclusión social e non de exclusión, como sucede. Agora veñen de propoñer unha baixada na recaudación dos impostos de patrimonio, perdendo 18 millóns de euros que permitirían atender as necesidades básicas de quen peor está pasando. Nós, en principio, non tiñamos que sospeitar que non ian ter interés en sacar adiante a renda social. A realidade da pobreza en Galicia é dramática. Máis de 612.000 persoas están en situación de pobreza e 195.000 persoas sobreviven con ingresos inferiores a 355 euros ao mes. Somos un grupo municipal na oposición, actuamos de boa fe. Alguén vai a reprochar a Marea Pontevedra que non gobernamos, que presentamos propostas de realidades? Hai persoas que teñen que comer en San Francisco por turnos, hai persoas dormindo nas rúas. Sempre buscamos atender as necesidades das persoas de noso concello que peor o están a pasar. Por iso, a nosa insistencia neste tema. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Señor Domínguez, brevemente. El máximo respeto a los beneficiarios. Solo faltaba. Quiero decirle que en mayo, junio y julio, cuando sea alcalde, seguirá habiendo la renta social. Se lo quiero aclarar. Tercero, aquí se ha pedido por parte del Grupo Marea, en base a esta norma, se ha pedido la reprobación de una concejala. También no irían las cosas. Y el PP votó en contra. Y para terminar, me gustaría decir que el que llevó
Corazón de Piedra, el premio Corazón de Piedra fue el BNG. Por lo tanto, lecciones al Partido Popular, ninguna, cuando son ustedes el concello que tiene la menor inversión por persona para la ayuda social. Por lo tanto, lecciones ninguna. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta de ordenanza? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Punto número 5. Recoñecemento extrajudicial de crédito para o abonamento de diversas facturas por importe de 9.839 euros. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, na sesión do 13 de novembro de 2018, acordou ditaminar favorablemente cos votos a favor do Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular e a abstención do resto dos membros da Comisión ao recoñecemento extrajudicial de crédito para o abonamento de diversas facturas por importe de 9.839,46. Gracias. Grazas. Algúnha intervención? Sométese o asunto a votación. Se non hai intervencións, votos en contra da proposta. Ningún. Abstencións? Ningún. Votos a favor? Apróbase por unanimidade da corporación. Pasamos ao punto número 6. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para o rexeitamento ao financiamento de Galicia Nova por parte do Concello de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, na sesión do 13 de novembro de 2018, acordou ditaminar desfavorablemente a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para o rexeitamento a financiación de Galicia Nova por parte do Concello de Pontevedra. Cos votos en contra do Bloque Nacionalista Galego 4, a abstención 3 do PSOE, Marea Pontevedra e Mixto Cidadáns, e a favor os dous do Partido Popular. Gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Abal González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Ben, o Concello de Pontevedra ven ano tras ano, e a pesar das denuncias públicas que reiteradamente fai este partido político, ven financiando a organización política juvenil Galiza Nova, mediante o dedazo e a pseudo-justificación dunha suposta publicidade institucional na súa revista anual. O coste da mesma ven sendo de 600 euros masiva, en total 720 euros. Poderíamos falar da dudosa legalidade da mesma, toda vez que supera a cuantía legal mínima. E, ademais, na primeira factura tiña a sede e o subcif a Organización Política Juvenil Galiza Nova na sede do BNG. Pero por estas cantidades, e seguindo a propia recomendación que sempre fai o concelleiro García Legísima de non judicializar a vida política, mellor vamos optar por o debate político, verdade? Os feitos acontecidos o pasado 12 de outubro por esta organización juvenil política, cun acto co lema Lume a monarquía, e onde se quemou un boneco coa cara de El Rei de España, atentan contra a normal convivencia do Estado de Dereito e insultan e faltan o respeto a milleiros e millón de españois que queren un marco de convivencia de respeto e concordia. En democracia pódese discrepar de todo, pódese criticar e mesmo rexeitar a institución e defender outras formas de goberno. Todos os partidos aquí presentes coñecemos perfectamente os seus ideales e as súas aspiracións. Iso nunca foi un problema e nunca será. Sí, o insulto e a chamada confrontación. Non sei que lles pasou neste mandato. O maior confundiron ese apoio que os pontevedreses lle deron nas pasadas urnas. Pero deben entender que ese apoio non lle deron por a súa ideoloxía e si lle deron para gobernar a cidade de Pontevedra. Así parece ser que entendeu o señor Lores durante todos estes anos, pero parece ser que neste mandato, crecidos polo resultado electoral, están dando renda solta ás súas verdadeiras aspiracións e vinculando o nome de Pontevedra con todo aquilo que os pontevedreses, a meirande grande dos pontevedreses, rexeitan. O poder pode cegar a xente. Nós temos claros os nosos erros do pasado e o noso novo presidente, candidato a alcaldía, está a dar boa conta delo. Fíxense, neste mandato, vostedes fixeron un homenaxe a un ditador como a Fidel Castro no teatro principal, participando como alcalde de Pontevedra, primeiro o señor Lores, para logo delegar na tenente de alcalde de Pontevedra. Non co nome de Pontevedra, señor Lores. Insisto, sabemos a súa ideoloxía, pero non para dar renda solta
pero para dar renda solta usen os seus cargos dentro do seu partido. Neste mandato asinaron co nome de Pontevedra o apoio ao secesionismo catalán, non co nome de Pontevedra, señor Lores. Pero, ademais, neste mandato negáronse a condenar neste mesmo pleno a violencia, cando negaron a condena á resistencia galega. Pero, ademais, neste mesmo mandato, tamén neste pleno negaron apoio ás forzas e corpos de seguridade cando máis o necesitaban. E tamén neste mesmo mandato, dous concelleiros que están sentados en frente miña reuníronse cun secuestrador pertencente á banda terrorista ETA chamado Arnaldo Otegui. E non contento con elo, presumiron en redes sociais de compartir mesa e mantel cun etarra, e onde a nosa tenente de alcalde dicía textualmente que se levantaba a paletilla a ver todo o que acontecía en Cataluña. En este mandato aquí, un concelleiro que tamén está sentado en frente miña plantouse no Parlamento de Galicia, na Cámara Máxima de Representación de todos os galegos, para rachar unha foto de El Rei de España e dicir textualmente: non a quemo porque estamos nun sitio pechado. Oiga, dito e feito. Dito e feito. A súa rama femenil tomou boa nota do que lle dixo dese acto de provocación e insulto e quemou o boneco de rei e quemou a bandeira. Oiga, dito e feito, que caso lles fan, señores do BNG? Señor Lores, e por ende de máis grupos políticos, hoxe traese aquí unha moción moi importante. É un momento de dicir basta, basta xa. O nome de Pontevedra é sagrado e non pode pisotearse desta maneira a súa historia vou facer, a dunha Pontevedra plural e aberta. Nesta cidade era común que ilustres tan recoñecidos como Castelao, Valle Inclán, Paz Andrade, Bóveda, Cabanillas, etc., se sentaran nunha mesma mesa a debatir e sin impor a ninguén a súa ideoloxía. Cada un sabía expresar perfectamente as súas ideas, pero nunca se atreveron a apropiarse do nome Pontevedra por unha ideoloxía en particular. Os símbolos que representan a moitos españois e, por ende, a moitos galegos e a moitos pontevedreses, como a xefatura do Estado, concitan o sentimento de moitos. Igual que a bandeira galega, coa estrella vermella, concitan os seus sentimentos, os de vostedes. Que pensarían vostedes se alguén se pone aquí mala? Pénseno. A min, dende logo, esa estrela vermella non me representa. Detesto o pasado que ten esa estrela vermella, que vostedes veneran. O seu pasado, o seu presente e o futuro que vostedes lle queren dar. Eu podería vir aquí apelando co mesmo criterio que vostedes, o señor e algún concelleiro, fala de liberdade de expresión e poñerme aquí mal ou empezar a facer. Onde imos a parar? Ni sequera se me pasa pola cabeza facer tal cousa, señores do BNG. Eu teño claro que, independente das súas crenzas e ideoloxías, a vostedes sí lles representa. Están en todo o dereito de expoñer e defender o que crean convinte. Esas son as reglas de democracia. Pero a liberdade ten un límite, o respeto e o non insulto. Por moito que algún de vostedes pode estar tentado a dicilo, por moito que Estrasburgo dixera que quemar bandeiras, como non houve violencia física nem verbal, pódese facer, e así atacando. Eu condeno todo tipo de violencia, o noso partido tamén. Tamén a que tivo que padecer o señor Mosquera, que tamén padeceu un tipo de violencia cando facíanlle pintadas co seu nome, co tema do Parque Maquinaria, señor Mosquera. Nos condenamos todo tipo de violencia. Todas, sen distincións. Todas sen distincións. Todas sen distincións, señor Mosquera. Hoxe que, señor Lores, vostede vai se converter en cómplice da queima de bandeiras de España e da xefatura do Estado. Xa era cómplice de amparar reunións con Otegui. Defendo o dialogar con todo o mundo, dixera. Cando lle nega a palabra a moitos pontevedreses, a moitos colectivos e asociacións na mesma cidade, vostede defendía dialogar con Otegui. Podo dicirlle se quere nomes de colectivos e asociacións, algún incluso agora forma parte dunha lista dun grupo que está aquí ahora mesmo sentado. Xa era cómplice de non apoiar as forzas e corpos de seguridade do Estado, señor Lores, xa era cómplice de non condenar aquí a resistencia galega e xa era cómplice de asinar o nome de Pontevedra ao lado do secesionismo máis radical dos sectores de Cataluña. Basta xa, señor Lores, basta xa e deixemos de financiar a Organización Política Galiza Nova, que é unha das súas ramas que amparan todos estes procesos. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor. Aval, señor Aval. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. En marzo deste ano, o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos condenou a España por penar a queima dunha foto do rei. O Tribunal estimou que se vulnerara o dereito á liberdade de expresión, estipulado no artigo 10 do Convenio de Dereitos Humanos Europeo
e tamén contra o artigo 9 que establece a liberdade de pensamento, consciencia e religión. Este tribunal sostén que non se podía considerar como un ataque persoal ao rei como individuo, senón que era un acto de rexeitamento á institución da monarquía. Vostedes que tanto defenden a Constitución española, con esta proposta non están atendendo un dereito fundamental como é a liberdade de expresión. Nós non imos apoiar esta moción. Moitas gracias, señora Moreira. Señor Iván Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Abraiado me hallo de que a sede de Galiza Nova estea na sede do BNG. Estou a ver se me recupero aquí, me compoño, despois de escoitar tal curiosidade, están desahuciados xa. Non sei onde terá a sede Novas Xeracións do Partido Popular, sempre pensei que era na sede do Partido Popular. En todo caso, indo ao contido da moción, nós non imos apoiar tampouco esta moción, como xa non fixemos na comisión, fundamentalmente porque, bueno, mestura todo, aquí falouse de terrorismo, de ETA, de Otegi, de mortos, de financiación pública, de queimar non o rei, a imaxes do rei, de bandeiras de España, non sei por onde coller todo isto, non? E eu creo que se está efectivamente, bueno, mesturando interesadamente un discurso político no que está instaurado o Partido Popular a día de hoxe de competir con Vox polo voto da extrema dereita, intentando criminalizar a unha organización política coa que eu comparto pouco, na que non militei nunca, nin son sospeitoso de pertencer a ela, pero que, hombre, ten o seu espacio político e defende un concepto democrático do Estado hasta o día de hoxe, polo menos, non así outras organizacións como a Fundación Francisco Franco, como Vox, baixo o meu punto de vista, incluso, as que nunca lle vin ao Partido Popular pedir que se ilegalicen, e máis, asuntou a Fundación Francisco Franco concretamente, auntou considerablemente cando gobernaba a través dos presupostos xerais do Estado, non? E sí que defenden abertamente a abolición do Estado democrático, sin ningún tipo de complexos nin de cortapisas, non? Polo tanto, nós, desde logo, non imos, como decía, respaldar esta moción. Pode haber comportamentos individuais que a un non lle gusten. O propio presidente das Novas Xeracións do Partido Popular, daqui de cerca, de Vigo, dixo cando estaba no seu proceso de elección interna cousas como que a guerra civil era debida á Segunda República e era debida á confrontación social que as forzas democráticas da Segunda República produciran. É dicir, bueno, por condenar, podemos condenar moitos actos que individualmente non nos gusten ou nos parezan reprobables. En todo caso, creo que as organizacións políticas xuvenís teñen un espacio na política, teñen un espacio na sociedade, ademais, especialmente importante en momentos como estes nos que é necesario rexenerar, e se fala constantemente de rexenerar a política, de achegala á xente nova, de incitar a participación da xente nova. Creo que fan un traballo complementario dos partidos políticos, para min respetable, para min necesario, e que creo que o que hai que facer é que sexan financiadas polos poderes públicos, como son os partidos políticos, para actividades puntuais, e en todo caso en pé, evidentemente, que o que non pasa no Concello de Pontevedra, en pé de igualdade, con criterios claros, obxectivos, transparentes para as xuventudes socialistas, para as novas xeracións do Partido Popular, para as mocidades de Ciudadanos e as ten, que non coñezo, pero supoño que sí, están na sede de Ciudadanos, bueno, alégrome, para a Mocidade Nacionalista Galega e para calquera organización xuvenil que faga un traballo a prol. Por certo, que non hai que facer, e como fai a Xunta de Galicia, que máis do 50% dos cartos da Dirección Xeral de Xuventude se destinan ás novas xeracións do Partido Popular, repartindo esmola entre o resto de organizacións xuvenís, ou como ten feito no anterior mandato o goberno de Alberto Núñez Feijóo, que é darlle cartos a organizacións xuvenís teóricamente non políticas, todas elas lideradas por membros de novas xeracións do Partido Popular, para facer cuestións como o Mercadillo Solidario de Vila García, que se organizou e no que gastaron supostamente 4 ou 5.000 euros, non me acordo canto era, e que ninguén tivo coñecemento de que se celebrara ali, e logo tiveron que decir que non fora ali, que foran Lalín, e os de Lalín xa non se acordaban se fora ali ou onde fora, non? Polo tanto, non tentemos embarrar
o debate político e facer da anécdota, en fin, casi a guerra ou a batalla definitiva contra algo moi digno como é a participación da mocidade en política. Por tanto, nós non imos respaldar esta moción, como decía ao principio. Moitas grazas, señor Puentes. Señora Silva, señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Vou ser moi breve. Primeiro vamos a ver a magnitude do que estamos falando. A inserción publicitaria na revista desta organización juvenil, a última son 150 euros. 150 euros máis IVA, máis IVA, que chega a un total, a inserción publicitaria, de 181,50 euros. Iso é da cantidade da que estamos falando, pola inserción publicitaria, 181,50 euros. Eu estou convencida que a chavalada de Galiza Nova, como lle echamos sempre con todo o cariño do mundo, nunca pudo pensar que ir facer un acto simbólico sobre o posicionamento que teñen o respecto da monarquía iba a formar parte do curso de meritoriaxe do Partido Popular de Pontevedra para ver quen demostra que é máis de dereitas e ascende na candidatura. Porque a verdade, agora que o señor Abal pasou para a fila de diante, que supoño que deixarán falar nos mítines, non fai falta que non lo veña a votar aquí con ese entusiasmo. Eu creo que hai outras formas de participar no Concello de Pontevedra, no pleno da corporación, que non son esas. E os méritos para facer os mítines, para falar nos mítines que os fagan outro lado. Obviamente vamos votar en contra, obviamente é un exercicio de liberdade de expresión, e, xa lle digo, a meritoriaxe daqui, eu creo que daqui a maio do ano que ven quedanos bastante que aguantar, pasou pa fila de diante, non sei, eu creo que xa bastante avanzou, e o resto, fagao na casa, que lle aplaudirán máis, na sede do Partido Popular, que lle aplaudirán con entusiasmo, e non traga aquí estas cousas porque realmente non ten nada que ver con todo o que vostede estivo dicindo. Moitas grazas, señora da Silva. Señora Abal, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Como que non ten que ver en Pontevedra, como que non ten que ver a queima do símbolo da bandeira, a queima da figura da Xefatura de Estado, como non ten que ver co que nos representamos? Aquí vostedes trouxeron mocións respecto a Palestina, respecto a outras nacións, respecto ao Tratado de Libre Comercio con Estados Unidos, moi respetable, pero todo depende máximo se falamos dos símbolos que nos unen. Mire, vou comenzar por orden de intervención. A Marea di abertamente que a queima dos símbolos é un dereito fundamental. Eu non sei onde imos chegar con esta deriva de queimar símbolos. Nós, insisto, o rechazamos todos. Miren, o Grupo Socialista está tramitando unha lei, ahora mesmo son rehenes de Podemos, están tramitando unha lei que permite insuriar e calumniar os símbolos das institucións. Non me cabía outro que votaran outra cosa. Pareceme moi triste, moi lamentable. Teñoslle que dicir que se eu apelo, señor Puente, se eu apelo a que o CIF e a sede da Organización Galicia Juvenil estaba na sede de Santiago é porque é motivo dun posible delito de financiación ilegal, como así temos indicios, e así abrín a intervención, e así dicen na intervención que, seguindo a recomendación de García Leguísima de non solicitar a vida política, o traía o debate político. No 2015, no 2016, no 2017 foron 600 euros masiva, señora da Silva. Agora, di vostede que son 150 euros. Bueno, alédome de que tal, de que baixe a cantidade. Xa dicen que eran cantidades pequenas e que por eso viña aquí o debate plenario. Aquí é importante o que estamos a falar e o que está a acontecer en toda España, que non teñan dúbida de que imos dar a batalla en cada concello, en cada municipio, en cada rexión, en cada comarca, en cada parlamento. Vamos a dar a batalla porque o que está a acontecer é vostede que se levanta a paletilla con todo o que pasa co procés catalán, con toda a envidia que vostedes teñen co secesionismo catalán, coa campaña que acaba de iniciar a súa presidenta Ana Pontón en positivo. Por certo, parece ser que lle copia o noso candidato Rafa Domínguez, tamén quere falar dunha campaña en positivo, parece ser que se dou conta.
que quere facer unha nación, que queren ir nas europeas con Otegi, con Junqueras, con toda esa xente que non lle queren ningún ben a nosa nación. Vou rematar o debate. Veo que non conduce a ningún lado, veo que se toman a cachondeo. Nos non nos tomamos a cachondeo a bandeira de España, os símbolos a queima dun boneco del rei. Dende logo, non é moi digno a participación da mocidade cando quema símbolos de Estado e bonecos de rei, como decía o señor Puente. As nosas novas xeracións ningunha vez optaron por queimar nada, e o día que o fagan eu serei o primeiro en condenarlo públicamente onde faga falta. Nós respetamos as leis, respetamos os símbolos, incluso a súa estrela vermella, e iso debe ser o que debe imperar na democracia nun Estado de Dereito, as normas e a convivencia. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Abal. Señora da Silva, ten aquí pedida a palabra, señora da Silva, ou non? Pois a ver se é verdad. Só decía Juvenal, a donde imos con esta xuventude loca. Mire, señor César Abal, o Consello de Contas e o Tribunal de Cuentas fiscalizan as contas das organizacións políticas, de todas as organizacións políticas. E resulta que do Benega nunca toparon nada. E non se pode decir o mismo de tribunais que fiscalizan e que condenan por financiamento ilegal algunha forza política como é o Partido Popular. Sexa un pouco cauto. Solo lle digo eso. 150 euros máis IVA por inserción dun anuncio publicitario. E repito de antes, só decía Juvenal, vamos fatal con esta xuventude, está loca. Vamos a someter o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 12, 13, 14, 15... Non sei. Sí, é que non vin se baixaron, senón. Abstencións, 2. Votos a favor, 7. 8, perdón, non vira, que se me... 8. Rexéitase por maioría. Ben, pasamos ao punto número 7. Proposición do grupo do PSDG-PSOE en relación á habilitación dunha parcela municipal da unidade de actuación 18 como aparcamento. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, en sesión que tuvo lugar o 23 de outubro de 2018, acordou dictaminar desfavorablemente a moción do Grupo Municipal do PSOE relativa á habitación de parcela municipal da Unidade de Actuación 18 como aparcamento, contando cos votos en contra dos 4 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, a favor dos concelleiros, un do PSOE e outro Cidadáns, e a abstención un de Marea Pontevedra e 2 do Partido Popular. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Fernández González, don Agustín, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, vou a cinguirme ao tempo establecido e incluso vou intentar non esgotalo. Cando se lle pregunta aos veciños e as veciñas de Pontevedra polos principais problemas da nosa cidade, unha resposta fixa en todas as enquisas é, xunto coa mala calidade do servicio de limpieza viario, é o tráfico e o déficit de aparcamentos gratuitos. Certo que hai algúns aparcamentos, certo que algúns dos que hai están en condicións moi mellorables, por non decir que están en condicións lamentables, pero tamén é certo que non son suficientes. Probablemente o foran, ou polo menos paliarían mellor o problema, se en vez de andar rifando vostedes entre o BNG e o Partido Popular se puxeran de acordo para sacar adiante o transporte interurbano. Pero a realidade é a que é. A día de hoxe, un veciño de Pontevedra ou unha persona que veña a Pontevedra ten moi difícil atopar onde aparcar ou mesmo estacionar, salvo que dispoña de cartos suficientes para ir a un aparcamento privado. Pero cando un vese na necesidade de traer o coche con certa frecuencia ou todos os días, pois é moi difícil que poida utilizar os servicios dun parking privado que costa os seus cartos. Por lo tanto, creo que razóns sobran para apoiar a moción dos socialistas, non só para apoiala, senón tamén incluso para executala, porque hai moitas que se aproban e logo quedan no máis absoluto esquecemento. Temos unha parcela de máis de 5.000 metros que está a monte, gracias tamén, hai que dicirlo, a unha mala negociación levada a cabo por este goberno municipal. Temos un comercio local que reclama medidas para activalo, e unha desas medidas é facilitar o achegamento de potenciais clientes, facilitando
o aparcamento ou estacionamento, e temos uns veciños e veciñas do rural, pero non só do rural, que teñen que vir e utilizar o vehículo con certa frecuencia e que tamén claman por asistencia de plazas de aparcamento. E temos, ademais, agora un edificio xudicial ampliado, vamos a telo, está en proceso de ampliación, sen que a ninguén se lle ocorrese dotar de máis plazas públicas de aparcamento á zona. Por lo tanto, hai ingredientes suficientes para utilizar o sentido común e favorecer o acondicionamento da parcela municipal para que, en tanto non se utilice para outras cousas, pode ser utilizado como aparcamento. Esperemos que este sentido, que a veces é tan escaso, hoxe impere aquí e sacar adiante esta moción. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández González. Señor Martín, ten a palabra. Sí, buenos días a todos. Gracias, señor alcalde. Señor Lores, la política de los parques disuasorios está muy bien. De hecho, es una medida eficaz para alejar los vehículos del centro. Pero es una medida que tiene que estar complementada con un transporte público. Yo no sé si usted ya, yo creo que sí, que usted ya dejó de pasear hace algunos años por las calles de Pontevedra. Simplemente se ciñe a enseñar Benito Corbal. Pero el comercio en Pontevedra está agonizando. El comercio en Pontevedra pide medidas y esta restricción del vehículo hacia el centro de la ciudad sin verse apoyado por un transporte público obligatorio para ayuntamientos de más de 50.000 habitantes y que usted no ejecuta, está siendo su estocada de muerte. Yo hablaba recientemente con un comerciante que estuvo aquí 10 años en la ciudad y que se tuvo que ir, y me apuntaba precisamente a eso. El flujo de personas que vienen a Pontevedra se ha visto reducido drásticamente. Pontevedra no puede ser exclusivamente una ciudad para pasear, para el ocio, para el terraceo. Necesitamos de personas, de potenciales clientes que vengan a la sociedad y que en los últimos años han dejado de venir. La gente de nuestras parroquias también ha dejado de venir a Pontevedra. Ya van a municipios distintos a realizar sus compras. En cada obra que ejecutan ustedes en las calles del centro de la ciudad aprovechan para eliminar los aparcamientos libres en superficie. Hablemos de San Antoniño. San Antoniño es una calle que hoy en día tiene puesta el cartel de se vende. El comercio local en San Antoniño está muerto desde la medida drástica de convertir todas las plazas de superficie en plazas de servicios. Y, entre otras cosas, porque 20 minutos para alguien que creemos que viene de fuera a Pontevedra no son en ningún caso suficientes. Luego tenemos más ejemplos, la calle Perfecto Feijó, la calle Cobian Areal. Ahora nos hemos dado cuenta también que Uxío Boneira, próximamente Benito Corbal. Esperemos que cumpla su palabra y que Lepanto sea reformada, y también tienen ustedes previsión de eliminar las plazas de superficie. Lo mismo ha pasado con José Millán, lo mismo ahora pasará con Benito Corbal. Señor Lores, yo no sé qué movimiento, qué flujos de gente quiere usted que vengan a Pontevedra con estas restricciones de tráfico, de aparcamiento y con unos parques disuasorios en muy mal estado y sin que estén conectados con el centro y con los principales edificios públicos u hospitales de la ciudad por un transporte público. Mire, señor Lores, ¿usted cuál es su parking disuasorio favorito? ¿Cuál es el que utiliza usted? ¿Qué ejemplo le da usted a los ciudadanos de Pontevedra con ese modelo de dejar el vehículo en un parking disuasorio? Usted, como otros muchos ciudadanos de Pontevedra, de las parroquias, viene al centro de Pontevedra. ¿Usted qué ejemplo nos da caminando diariamente desde un parking disuasorio? ¿Cuál es el que más le gusta a usted? Mire, y encima he estado también entrevistándome con los comerciantes de Uxío Boneira, porque las últimas noticias que he visto es que se suprimían plazas de superficie porque lo pedían los comerciantes. Y yo la pregunta que me hago es la siguiente. Ustedes no quieren que la gente venga a Pontevedra, que se introduzca con el vehículo privado. Pero al mismo tiempo utilizan el comercio para suprimir plazas en superficie para que la gente venga en vehículo privado y aparque y compre. ¿Cómo conjugan ese tipo de concepto?
No queremos vehículos privados en el centro, pero en cambio a los comerciantes les digo que les hago plazas de servicios para que la gente compre. La gente de Pontevedra no utilizamos el coche para ir al Vergel a comprar la fruta. La gente de Pontevedra no nos desplazamos en coche para ir a comprar, ni para consumir nuestro comercio local. Entonces, no tiene ningún sentido castigar a la gente de Pontevedra, porque, mire, una cosa, la mayoría de las familias en Pontevedra tienen 2 vehículos por unidad familiar. Y es cierto que no tenemos que andar colocando o suprimiendo plazas. Tenemos que dar opciones también a las familias. Porque, mire, el vehículo privado en Pontevedra, el coche, es una necesidad. Porque en Pontevedra, desgraciadamente, no hay trabajo, señor Loles. En Pontevedra no hay trabajo, señor Loles. Ustedes están ahogando económicamente la ciudad y la gente utiliza el coche. Es una primera necesidad para ir a trabajar y desplazarse a otros municipios cercanos. Remato la intervención diciendo que vamos a apoyar la medida del Partido Socialista porque personalmente hemos recogido la opinión de la gente. No estamos de acuerdo en que sea un parking disuasorio, porque efectivamente un parking en 12 de noviembre en el céntrico no es disuasorio, pero sí sería un parking muy útil, visto que todas las calles de proximidad se están suprimiendo las plazas de aparcamiento, limitándolas exclusivamente a servicios. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Martín. Moitas gracias, señor Martín. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Ben, bos días. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas, especialmente ao señor Martín, que me ten realmente preocupado. Eu creo que el sabe que o quero ben, que despois destes anos xa temos unha certa relación. Eu realmente, repítolle, estou preocupado porque o señor Domínguez, ou como recordou antes o señor Abal, pois di que va por aí, que recoñeceu erros e que agora está de acordo co modelo, pero vostede acaba de facernos unha emenda a totalidade ao modelo Pontevedra. Ou iso, ou terei que preocuparme aínda máis, porque din vostedes que están de acordo co modelo, pero non saben o que é. Non o entenderon. Non sei, algunha das cousas pasa, realmente teme preocupado. Así vexo difícil que pase para a fila de diante, de verdade. Se sigue poñendo en problemas ao señor Domínguez, de verdade que me preocupa a súa situación e o seu futuro. Pero, centrándome xa na moción que presenta o Partido Socialista, a verdade é que ten algunhas inexactitudes, algunhas repetiunas tamén o señor Domínguez, non? Por exemplo, falan vostedes de que desaparece non sei que barbaridade de aparcamento libre en Pontevedra ou de que non hai onde aparcar en Pontevedra. Home, non é exactamente certo. Vale? Non é exactamente certo. O que cambia é o réxime de aparcamento. Vale? Sigue sendo aparcamento gratuito e ordénase o tempo en que se pode utilizar. Poden usarse, hai aparcamentos que son de 15 minutos, de carga e descarga ou de servizos, hai aparcamentos de borde e incluso hai aparcamentos de borde e incluso hai aparcamentos na cidade onde se pode deixar o vehículo sen restricción. Vale? Hai zonas da cidade onde iso acontece. Normalmente, o cambio, ahora mismo xa, o cambio para zonas de servizos ou de carga e descarga, estamos tendo unha presión moi grande, sobre todo por parte dos empresarios e das empresarias, das persoas que teñen comercios en Pontevedra, porque demandan este tipo de réxime de aparcamento, porque efectivamente é unha boa medida de promoción do comercio local. Vale? E así repiten unha e outra vez en todas as reunións que temos, en todas as reunións que mantén, pois casi diariamente a miña compañeira Anabel Gulías no traballo cotián con este empresariado. E hai algunha outra inexactitude nesta moción. Aquí afírmase, por exemplo, que o Concello vén de recuperar unha parcela municipal situada entre as rúas Eduardo Pondal e 12 de novembro. Non. O Concello vai recuperar esta parcela. Aínda non é municipal, aínda non foi sometido siquera a exposición pública. Vale? E isto ven a conto de que non podemos gobernar unha cidade a base de ideas felices.
porque ás veces as cousas teñen moitas máis arestas e moitas máis dificultades das que pensamos se simplemente botamos a lingua a facer. Hai que facer as cousas con un poquinho máis de xeito. Entón, queda claramente reflectido no discurso do señor Martín moi expresamente na moción que presenta o PSOE que vostedes non están de acordo co modelo Pontevedra, que non lles gusta, que non están de acordo con efectivizalo, pero pensamos que iso neste momento tampouco ten especial importancia neste asunto concreto. Podemos chegar a acordos e gustaríanos non ter que votar en contra desta moción. Gustaríanos non ter que votar en contra desta moción. E xa que logo, en consecuencia, repetimos a oferta que xa lles fixemos en comisión. Repetimos a oferta e ampliámola. E ampliámola. Entón, se lles parece ben, gustaríanos sustituir a parte resolutiva por outra que instase ao Goberno de Pontevedra a dúas cousas diferentes. Unha, continuar impulsando os aparcamentos de borde, que foi o que lles pareceu escaso na comisión, e unha máis, xa que se ve que teñen vostedes certa preocupación por esta zona leste da cidade ou por esta zona da cidade, que efectivamente está medrando, porque, aínda que o señor Martín non o entenda, a cidade está medrando, atrae poboación, estudar as posibilidades de novos aparcamentos de borde na zona leste da cidade, que coincide tamén coas demandas das federacións de asociacións veciñais e dos representantes comerciais. Entón, se lles parece ben, nos propoñemos esta nova redacción da parte resolutiva e dese xeito creemos, chegar a un punto de acordo entre todos e todas. Moitas grazas. Señor Gómez Xunqueira, señor Fernández González, ten a palabra. Vamos a ver, eu non vou empezar ni polo principio ni polo final, polo medio vou empezar. Esa expresión que tanto utiliza vostede, sobre todo vostede, de que a nos non nos gusta o modelo de cidade, é que vostede non vive aquí, ou non viviu aquí. E vostede non asume que parte da transformación de Pontevedra, unha boa parte da transformación de Pontevedra, se debe ao Partido Socialista. Ou cree que é só cousa vosa? De verdade cree que a transformación de Pontevedra é só cousa do BNG? Vostede creo que non está, ni siquiera aterrizou todavía. E iso a min preocúpame, non? Pero bueno, como isto non se trata de ver quen se pon máis medallas, diga vostede o que queira sobre o modelo de cidade e sobre quen cree en el ou que non cree en el. Mire, esa expresión que dixo vostede, non é que se suprimiran aparcamentos, non, cambiaron o réximen de aparcamento. Eso é un eufemismo para decir que realmente donde se podía aparcar antes ahora non se pode aparcar. Cambiou o réximen de aparcamento. Que bonito queda. De verdad que queda bonito, pero é que a realidade é que onde se podía aparcar antes, ahora non se pode aparcar. Porque hai zonas de carga e descarga novas, porque se reduce o tempo a 15 minutos, etc. Pero non se pode aparcar como se aparcaba antes. Eso non pode. Entón, vostede revista o como queira, pero a realidade é moi tozuda e se reduce o número de posibilidade de aparcamento gratuito en Pontevedra, que non afecta aqueles que teñen uns salarios moi altos, pero sí afecta aos que teñen salarios máis baixos. Fíxese vostede por onde. Por lo tanto, hai que pensar tamén que non todo o mundo se gana unha pasta suficiente para meter o coche nun aparcamento privado. Hai xente que non gana eses cartos e que ten necesariamente que utilizar o coche porque non temos un transporte público decente en Pontevedra. Fíjese vostede a onde chegamos, non? Por lo tanto, eu estou bastante preocupado polo que vostede acaba de decir de que aínda non recuperaron esa parcela. Estou bastante preocupado porque xa saliron na prensa vendendo todo, incluso venderon o pelotazo da 11. Vostedes poderán chamar de outra maneira, vou chamarlle pelotazo. E saliron na prensa con moito bombo dicindo, acabamos de facer un acordo, outro máis, acordo magnífico con la 11. Estou preocupado, de verdade que estou preocupado polo tema de que ven dicindo que meses despois aínda a parcela que é nosa non é nosa. É para preocuparse, É para preocuparse. En todo caso, nalgún momento será nosa.
igual, espero que non tarden tanto vostedes como tardaron en sacar adiante o da renda social, pero en algún momento será nosa e en algún momento seguirá a monte. Seguirá a monte porque, en principio, que eu saiba, estou equivocado, non hai previsións de facer nada ali. Por lo tanto, do que se trata é de utilizar recursos municipais que están aí para darlle satisfacción a unha parte da poboación que non pode asumir o coste que é, pois, que vostedes cambien o réxime de aparcamento, por decirlo así, non? Por lo tanto, nós non podemos ni siquiera negociar con vostedes a súa proposta, basicamente porque tiveron vostedes tempo de facer isto. Vostedes saben dende o martes que nós vamos a traer esta moción aquí. Levantar o teléfono e falar, ora, chegar aquí de sorpresa, sacar un papeliño e dicir, es que ahora aumentamos nuestra oferta. Como a primeira oferta non nos gustou, ahora, isto non é unha feira. Tiveron vostedes tempo dende o martes para levantar o teléfono e para falar con nós. Nós seguimos pensando que esa zona ten un alto impacto de vehículos e vai a ter todavía máis cando os ciudadanos estén funcionando, que non hai previsión ninguna. Por certo, vostedes se fixeron isto noutras zonas da cidade, Hai zonas destinadas a equipamentos, por exemplo, na parcela que está situada a carón do Sagrado Corazón, que vostedes habilitaron como aparcamento disuasorio ou aparcamento gratuito. E non pasou nada. E sigue así, O fixo o señor Barana no anterior mandato. Xa choveu. E fai un bo servicio. Por tanto, isto que propoñemos nós é cousas que propuxeron vos, o que propuxeron vostedes, cando xa estaban vostedes cambiando o réxime de aparcamento. Ao mesmo tempo que cambiaban o réxime de aparcamento, facían este tipo de cousas que nós estábamos a pedir. Non sei por que, é que non dou entendido, de verdad que non dou entendido por que nunha parcela de 5.400 metros cuadrados que está a monte non se pode utilizar para que aparquen coches mentras non se faga algo nesa parcela. Non o dou entendido, de verdad que non o dou entendido. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Martín, ten a palabra. Sí, señor Gómez Junqueira, gracias, señor alcalde. Mire, en base a nuestra excelente relación, vamos a decir las cosas claras, ¿no? No diga usted cada pleno que estamos en contra del modelo. Siempre estamos repitiendo, ya lo ha dicho nuestra portavoz por activa o pasiva, que participamos de él. Y nuestras propuestas son siempre para mejorar la calidad de vida de los pontevedreses. Y en este caso es una de ellas. Usted no sé qué es lo que no quiere ver. Por cierto, me gustaría que el señor Lores me responda cuál es su aparcamiento disuasorio favorito, cuál es el que usted utiliza, cuál es el que usted da de ejemplo a los pontevedreses, señor Lores. No se esconda que sé que está ahí. Dígalo, dígalo. Usted cuando viene de su domicilio y viene a Pontevedra, ¿dónde aparca usted el coche? Dígaselo a los pontevedreses, para luego exigirle a los demás que no utilicemos el vehículo privado en el centro. Y decir otra cosa, señor Lores, usted desde el año 99 tiene unas plazas disponibles en el parking de los Mirabeles. El concello tiene ahí cerca de un centenar de plazas. ¿Qué es lo que pasa con ese parking? ¿Por qué no le han dado uso hasta el día de hoy? ¿Por qué no le han dado uso a esas plazas que pueden ser perfectamente un uso para la ciudadanía y lo tienen ahí desde el año 99 sin utilizar? Señor Gómez Junqueira, el comercio agoniza por la falta de plazas libres de superficie. Asúmanlo. Bueno, nada más. Era simplemente esto. Muchísimas gracias. Gracias, señor Martín. Señor Gómez Junqueira, ten a palabra, brevemente. Sí, moi brevemente, porque, bueno, hai que estar, acusouseme a min de non coñecer a historia da cidade, nin as aportacións de ninguén á historia desta cidade. Home, o parque os Mirabeles mercouno o alcalde Pedrosa unha cousa que non valía para nada, que sigue sin servir. Pero, bueno, lamentamos que o PSOE non quera aceptar a nosa proposta de modificación desta moción e, efectivamente, hai algunhas cousas que é difícil pasarlas por alto. Non quixera entrar máis en debate, pero a propia intervención do señor
do señor Fernández pois demostra que apostamos por formas distintas de organizar esta cidade. E non sei exactamente que o que o señor Fernández pretende decir unha e outra vez. Pretende vostede esquecer que en Pontevedra hai 8.500 plazas de aparcamento dese que vostede chama libre, contadas polos servizos técnicos municipais? Pretende esquecer iso? Pretende que organicemos a cidade como fan en outras alcaldías do partido nas que estivo o Partido Socialista, por exemplo, que se lle cobre a todo o mundo igual por aparcar na cidade? Porque nós con iso sí que non estamos de acordo. Creemos que hai que fomentar o comercio, creemos que hai que utilizar os vehículos dentro da cidade, creemos que iso ten que estar ordenado e, ademais, temos un modelo que está funcionando ben, Non parece que sexa preciso cambialo tan radicalmente como vostedes parecen propoñer. Por lo tanto, vamos votar en contra desta moción. Grazas, señor Gómez Xunqueira. Entón, sometemos a votación a proposta do Partido Socialista. Votos en contra. 12. Abstencións. Ninguna. Votos a favor. 13, pode ser? Están todos? Sí. 13. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 8. Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra encamiñada a recuperación e posterior apertura como residencia para persoas maiores do asilo de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Intervención Sociocultural, en sesión que tuvo lugar o 31 de outubro de 2018, acordou ditaminar desfavorablemente a proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra encaminhada a recuperación e posterior apertura como residencia para persoas maiores do asilo de Pontevedra. Contou cos votos a favor de dúas concelleiras, unha concelleira do Grupo Municipal de Marea e unha concelleira do Grupo Municipal Mixto Cidadáns, a abstención de 3 concelleiros, un concelleiro do Grupo Municipal do PSD e PSOE e 2 concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, e en contra os 4 concelleiros do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Bo día. Moitas grazas. O avellentamento da poboación é un dos grandes problemas que temos en Galicia como sociedade. Somos un país avellentado, mesmo na cidade dos nenos, onde dun total de 84.000 habitantes temos máis de 19.000 maiores de 65 anos, é dicir, case unha de cada 4 persoas. O ideal é fomentar a permanencia das persoas dese grupo de idade nos seus domicilios coa extensión máxima do servizo de axuda no fogar e mesmo dos centros de día. Tamén, por certo, coa profesionalización que xa está tardando e quizáis non se la espera, dunhas tarefas de cuidado que en moitísimos casos recaen nas familias e na práctica totalidade deles nas mulleres das familias. Con todo, cando a única opción é recorrer á atención residencial, o que compre é dispoñer dunha oferta pública que garanta o acceso a prazas de toda a poboación, independentemente da súa situación económica, e por todo o territorio, para evitar o desarraigo. A Organización Mundial da Saúde recomenda ofrecer 5 prazas de residencia por cada 100 maiores de 65 anos. En toda España, para os 8 millóns de persoas maiores desa idade, ofértanse de media 4,3 prazas. En Galicia, cunha poboación de 665.000 persoas que superan os 65 anos de idade, a oferta baixa a 3,5 prazas por cada 100. É dicir, os investimentos e o gasto público da Xunta de Galicia están sendo totalmente insuficientes e ineficaces. Por exemplo, o plan Coma na Casa debería contar con 47 millóns de euros, mas para 2019 só hai 4.200.000 para toda Galicia. Andamos pola metade da legislatura xa e só está en curso o convenio para os terreos da residencia de Santiago. O resto é fume. Este desinterese da Xunta ten a súa versión máis descarnada no Concello de Pontevedra, onde o total da oferta de prazas queda nun cativísimo 1,75%,
e onde únicamente temos aberta unha residencia de maiores de xestión pública con 136 prazas. Seguindo a recomendación da OMS, de 5 por cada 100, en Pontevedra precisaríamos 953 prazas. Mesmo referenciándonos na ratio galega de 3,5 por cada 100, Pontevedra tería que ofrecer 581 prazas. A día de hoxe, sumando as prazas públicas, esas 136 de Campolongo, e as privadas, 333, insisto, temos só 469 prazas, é dicir, 1,75 por cada 100 maiores de 65 anos. Por lo tanto, lonxe das que se ofertan en Galicia, das que se ofertan no Estado e das que propón a Organización Mundial da Saúde. Un centro para a atención e coidado desas persoas era o asilo, rexentado pola Congregación das Irmás dos Anciáns Desamparados. Estivo funcionando para nós e a nosa contorna case 130 anos e antes do seu peche por sorpresa en 2012 residían nel 160 persoas maiores con diferentes graos de dependencia e situación económica precaria. Marea Pontevedra propón traballar por recuperar este espazo para tralo correspondente a condicionamento convertelo nunha residencia de maiores homologada e pública. A súa reapertura como residencia, aínda que por sí soa non resolvería todo o problema e debería ir seguida de residencias totalmente novas, faría innecesario que a Xunta abra o Hospital Provincial o uso xeriátrico, mantendo o seu exclusivo e xa centenario uso sanitario, como defende a plataforma SOS Sanidade Pública e quedou plasmado na iniciativa legislativa popular presentada no Parlamento de Galicia en 2017. Debe destacarse desde a perspectiva sanitaria a pouca distancia que media entre o asilo e o propio Hospital Provincial de Pontevedra, entre o asilo e o Centro de Saúde e Punto de Atención Continuada da Parda, entre o asilo e o Hospital de Montecelo a menos de 10 minutos de ambulancia, e mesmo entre o asilo e as estacións de ferrocarril e autobuses. Esta situación privilexiada facilitaría as visitas de fora aos maiores residentes. Contar cun gran centro residencial destas características tamén sería un revulsivo a efectos de emprego polo alto número de postos de traballo que crearía. Por todo isto, traemos aquí esta proposición cun único punto. Instar a Xunta de Goberno Local a promover ante a congregación propietaria e desde a defensa do valor social acumulado ao longo de moitas décadas a negociación que conduza á adquisición efectiva do asilo de anciáns pechado en 2012 para a posterior rehabilitación e apertura nel dunha residencia pública para as persoas maiores. Grazas, señor Rei. Señora Rei, ten a palabra. Gracias. Pues efectivamente está claro que hacen falta plazas para personas mayores y a mí esta moción de En Marea para instar a la Junta de Gobierno a que dejen de lavarse las manos pues me parece de lo más correcta, porque ahora empezaremos con esa guerra de quién tiene la culpa. Pero al final esa guerra de ese baile de competencias resulta muy beneficioso para todas las administraciones, pero bastante degradante para los vecinos. Y lo cierto es que yo busqué en Google residencias municipales y nos encontramos la de Fuenlabrada, la de Toledo, la de Sevilla, la de Ávila, la de León, la de Vila de Cruces. No sé, ¿será que hay alcaldes que se preocupan primero de dar soluciones y servicios a los vecinos y después de exigir responsabilidades y depurar competencias? Y que conste que no exonero a la Xunta, pero por unos o por otros al final la casa se queda siempre sin barrer. La idea de En Marea a mí me parece aceptable y efectivamente hay que intentar esa negociación por mucho que cueste, porque para eso estamos, para negociar y para buscar soluciones. Y ya saben que yo soy muy de la frase de que imposible es solo una opinión. Pois moitas grazas, señora Rei. Señor Fernández, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, supoñamos que admitimos a título de pura hipótesis, non? Con único ánimo de debatir, supoñamos que o Concello debera adquirir ese inmueble e a súa parcela anexa. A primeira pregunta que se me ocorre facer aos propoñentes é se teñen feito un cálculo
de canto nos podería costar eso. Porque é importante saber como vai a repercutir eso nas arcas municipais. E, por tanto, en consecuencia, de onde ían a sair esos cartos, ou dito de outra forma, que investimentos ou que axudas deixaríanse de executar por parte do Concello para comprar un edificio, para acceder á Xunta de Galicia, para que a Xunta de Galicia actúe nunha competencia que non é do Concello, senón que é da Xunta de Galicia. Non sei se me explico. Porque a cousa vai deso, Os propoñentes pretenden que o Concello asuma un coste para dar un servicio que é competencia autonómica. Un coste moi alto, porque a Iglesia barato non vende. Por tanto, nós sí compartimos que fan falla residencias públicas para os nosos maiores e compartimos a necesidade de exixir a quen ten as competencias e os orzamentos para que actúe e non para que privatice. E compartimos tamén, como non pode ser outro xeito, que o Concello pode dar todo tipo de facilidades, todas aquelas que poida, dende aportar terreos municipais, por exemplo, ou colaborar na urbanización dos terreos se fose preciso. Pero de aí a meterse nunha operación inmobiliaria de compra que nos costaría un riñón, se me permiten a expresión, a verdade é que nós non o vemos. Nós non o vemos. Bastante ten este Concello con sacar adiante o que é a súa responsabilidade e incluso parte das responsabilidades de outros, como para meterse nestas fonduras dunha operación que implica unha importante cantidade de cartos. E, en todo caso, postos a poñer ocurrencias sobre a mesa, tómese como unha ocurrencia. Se se trata de poñer a disposición da Xunta algún edificio, tamén podemos botar man da antigua sede da Delegación de Sanidade, porque, polo menos, aforraríamos os cartos de Mercala. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Fernández. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas. Bo día a todos. Señores da Marea, parece que acaban vostedes de chegar. O asilo pechou hai 5 anos. Levamos casi 3 e medio de mandato e veñen agora a interesarse pola residencia. Agora que hai uns días saleu a nova de que o presidente da Xunta lle comunicou ao alcalde Lores que xa o anterior conselleiro de Política Social estaba en contactos cas propietarias do inmoble do asilo para a súa reapertura a través de algún tipo de convenio económico ou algunha cousa. Iso que vostedes fan ten un nome, señores da Marea: oportunismo. En canto ás instalacións do Hospital Provincial, vais a adecuar unha parte destas para unha nova residencia de 120 prazas. Señores da Marea, como xa mencionei na comisión informativa, a súa moción contradícese en si mesma e é pouco ambiciosa. Na súa exposición de motivos, din que hai moita necesidade de prazas para maiores, cousa que é totalmente certo, e queren suprimir a posibilidade de que haxa máis. Por que desbotar a posibilidade da residencia no Hospital Provincial? Non sería mellor ter dúas? Agora mesmo, din vostedes na súa moción que temos en Pontevedra 136 prazas públicas. Tamén din vostedes na súa exposición de motivos que precisaríamos 953 e que mesmo comparando ca ratio galega de 3,5 por cada 100, precisaríamos 581 e de repente conténtanse con 160. Por que entón, ao mesmo tempo que din isto, piden que se supriman as prazas coas que contaría a futura residencia do Hospital Provincial? Que entre unhas e outras sumarían 280. Falan tamén vostedes de postos de traballo, tan necesarios, por certo, no noso Concello. E non sei que contas fan, eu sonlles de letras, pero sei que 2 máis 2 suman 4, porque sempre se crearán máis postos de traballo se abren 2 residencias que se abre unha sola. Falan vostedes de distancias, pois o mesmo do mesmo. Do asilo ao hospital tampouco hai moita distancia e poden ser residencias ambas as dúas e falamos dunha parte do hospital, non falamos da totalidade do Hospital Provincial. En fin, por toda esta serie de incongruencias que vostedes traen aquí e pola pouca ambición da súa moción, imoslle votar en contra. Nós queremos cantas máis prazas de residencia mellor e canta máis creación de postos de traballo mellor. Moitas grazas. Grazas, señora Teso. Señora Ribeiro, ten a palabra. Pois bo día outra vez. Como ben saben todos e todas, na comisión na que se tratou este tema, pois votamos en contra. A argumentación estaba basada en varias realidades que creo que son obvias ou deberían ser obvias para todos e todas os que aquí estamos. As que, escoitando un pouco, tamén engadiría outra, é dicir, quen ten a responsabilidade neste país de crear as infraestructuras necesarias para que os maiores
de Galiza estén ben atendidos a Xunta de Galiza. Eso ten que quedar claro. Esa é a responsabilidade, non? Segundo, a segunda cuestión é dicir, hai unha realidade que xa foi expresada por todos e todas as que me precederon a palabra, é dicir, de que en Pontevedra hai necesidade, polo menos, cando menos, dunha residencia pública para persoas maiores e é unha necesidade máis urxente. No Concello de Pontevedra temos 136 plazas, como ben dixo Luís Rei, é dicir, na residencia de Campolongo, pero non hai ningún centro privado que teña plazas concertadas coa Xunta de Galicia, tampouco. É dicir, o número de plazas realmente é reducido. As centros máis próximos, como poden ser o que está a noso carón, no Concello de Poio, con 72 prazas concertadas. O centro, que tamén está moi próximo a nós, no Concello de Vilaboa, pois ten no entorno de 121 prazas concertadas, pero a realidade é que en Pontevedra non hai máis que esas prazas que comentei antes, non? E logo hai outra realidade obvia, que o edificio que se propón nesta moción é propiedade dunha congregación religiosa que cando menos non se lle escoitou un grande interese por desfacerse desta propiedade para o uso que fose. A isto engadiría tamén outra obviedade de sobra coñecida, que na Igrexa en xeral a toma de decisións é bastante lenta, non hai presa, non? E mentras se agarda saber cal é a vontade de Dios acerca deste edificio, que como deberían saber vostedes, a que todos os que creo que por idade que estamos aquí temos unha profunda formación religiosa, non? Esta vontade se pode manifestar de diversos xeitos, pois mentras isto pode estar sobre a mesa, pois o alcalde de Pontevedra, na reunión mantida o 22 de outubro co presidente da Xunta de Galicia, pois manifestou a nosa total colaboración e de ser necesario tamén aportación de terreos para a construción de unha residencia de terceira idade en Pontevedra. Os terreos, se ofertaron varios, como situados en Valdecorvos, na Rúa da Barca, na Unidade 13, na 14, terreos de Tafisa, é dicir, iso é algo que está a día de hoxe, que o temos a día de hoxe, que se hai unha vontade manifesta porque haxa unha residencia de terceira idade en Pontevedra, pode ser facilmente executable, non? E non, por iso non creemos na proposta que fai Marea, porque a entendemos con un longo fiar. É dicir, unhas negociacións que non podemos ver unha saída próxima. Vale? Se a víramos, por suposto que sí, pero non a vemos, non? Cando hai outra realidade que está sobre a mesa. E iso é polo que votamos en contra desta moción, porque ademais nos parece que é necesario ofrecer xa os mellores servizos para os nosos cidadáns maiores, sobre todo para aqueles que contan con uns recursos limitados, e consideramos que se esa vontade da Xunta de Galicia é certa, pois hai unha realidade e nos vamos a colaborar con esa realidade. Grazas. Grazas, señora Ribeiro. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Varias cousas. O planeamento vixente en Pontevedra, a cualificación dos terreos que ocupa o asilo de anciáns, que é de asistencial privado, facilita a hora de negociar as posibilidades e, evidentemente, reduciría o prezo a respecto de se iso fose terreo libre, digamos, de mercado. Por outro lado, cando se fala de ocurrencias, é curioso, porque hai concellos que teñen escolas infantís, hai concellos que teñen bibliotecas municipais, hai concellos que mesmo teñen residencias para persoas maiores. Quero dicir que hai concellos que asumen directamente isto e hai outros que prefiren que sexan outras administracións as únicas que resolvan os problemas que lles afectan a maior parte dos cidadáns. Para os cales
é o mesmo que os problemas que teñen yo resolva a administración local, como a máis próxima, a administración autonómica ou mesmo a administración do Estado. O que queren é que yo resolvan. E se en Pontevedra estamos con unha con 7 prazas por cada 100 maiores de 65 anos, cando a media do Estado casi chega ás 5 que recomenda a OMS, pois aí temos un problema. Evidentemente, recuperar ou salvar o asilo de anciáns non resolve a totalidade do problema, pero contribúe a facelo. Por outro lado, tamén falar de oportunismo, eu non sei, nos comprometémonos coa plataforma de SOS Sanidade Pública na iniciativa legislativa popular que se presentou no Parlamento en 2017, 3 dos grupos que estamos aquí nos comprometemos con esa ILP e levaba 2 artigos, un relativo a Montecelo, financiamento público e xestión pública, e outro relativo ao Hospital Provincial de Pontevedra, xestión pública e uso sanitario. Entón, nos estamos cumprindo escrupulosamente os compromisos que adquirimos cos colectivos de defensa da sanidade pública. E agora, sobre a vontade da Xunta de Galicia. Son moitos os pontevedreses que desde que se pechou o asilo de anciáns, onde residían 160 persoas, que foi en 2012, se preguntan que xestións se fixeron desde a Xunta de Galicia ou desde o Concello para que o peche fose só unha breve pausa e non permanente como está sendo. E a resposta deunola o señor Feijóo hai unhas semanas. Dixo, desde a Xunta de Galicia fixos unha chamada á congregación. Dixo tamén que fora o conselleiro de Políticas Sociais, un señor que, por certo, xa non está á fronte desa consellería, e consistiu nunha mera consulta, coa única intención, din ou disque, de que as propias monxas reabrisen o asilo. Marea propón salvalo, aproveitando a favorable cualificación no plan vixente como solo urbano asistencial privado e adquirindo, a través dunha das fórmulas posibles, un acordo de compra-venda ou unha expropiación. A partir de aí, é libre de polvo e paja, poñelo a disposición da Xunta de Galicia para que o converta nunha gran residencia pública que palíe, insistimos, parte do problema, pero non a totalidade do problema, e, polo tanto, non saldaría a totalidade da débeda que a Xunta de Galicia ten coa cidade de Pontevedra. Sobre o custo, en fin, creo que poderíamos escarmentar en cabeza allea. Na Coruña, a mesma congregación das Irmás dos Anciáns Desamparados abriu en 1896, polas datas do noso, un asilo en terreos cedidos a tal fin. En 2001 demoleuse e previa modificación do pexón, que aquí non se faría, evidentemente, serviu para erguer ali vivendas de luxo. En todo caso, o que custa é creer que o custo sexa inasumible para un concello, por certo, o da cidade dos Cadelos Felices, que ten ao seu favor a cualificación vixente dos terreos nunha parcela de 13.000 metros cadrados que mesmo podería acoller unhas 800 vivendas e que gastou en expropiacións á beira do río dos Gafos 6.084.000 euros en varias xeiras como consecuencia dunha actuación trapalleira e moi deficiente desde o punto de vista da defensa dos intereses públicos. Tamén se pode falar da conveniencia para as contas da Xunta de Galicia de impulsar a recuperación de espazos xa existentes. Temos un exemplo ben claro na cidade dos Cadelos Felices. A obra de rehabilitación integral do edificio da antiga delegación da Xunta foi adxudicada por 3.300.000 euros. A construción do segundo edificio de xulgados da Parda foi adxudicada por 16 millóns de euros. Pódese aducir que é máis grande, pero non 5 veces máis grande. E despois, sobre a rapidez, causa extrañeza que se invoque a rapidez desde un goberno Luís Fonsi. Na cidade dos Cadelos Felices foi despacito tamén a tramitación da renda social, a que parece que a fin se lle deu un pulo neste pleno. E na cidade dos Cadelos Felices vai ben despacito o traslado de moitas dependencias e funcionarios do Concello, os baixos mercados no edificio que fai esquina
entre Ferreiros e Pardo Bazán. E na cidade dos Cadelos Felices vai despacito todo relativo á planta de compostaxe da Canicouba, sen estar construída, nin licitada, nin coñecerlle proxecto, nin nada parecido. Estamos xa no terceiro ano de pagarlle á Comunidade de Montes un canon de 20.000 euros pola cesión dos terreos que esa planta debería ocupar en solo comunal da parroquia. E xa finalmente na cidade dos Cadelos Felices foi despacito a xestión externalizada do complexo deportivo de Campolongo, cuxo contrato foi prorrogado irregularmente ata en 10 ocasións. Se cadra non é tema de The Guardian, pero desde logo é de libro Guinness. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Se non hai máis intervencións, porque parece que non hai máis intervencións, sí, é que non me pediche, compañero. Dalle aí. Que por eso... Sí. No. A ver que ripio. Ten a palabra a señora Ribeiro. No, simplemente, decir, señor Rei, con todo o cariño, non sei se é pola zona, pero creo que se está pegando a demagoxia deste lado de aquí, de frente. Sobre todo porque está introducindo nunha moción para un tema tan concretiño, pero cuestións tamén, e logo que logo se critican do resto dos compañeros, como pode ser César Aval ou, bueno, outro compañero máis que falou antes, é dicir, se lle está pegando demasiado esa demagoxia. E é só por cariño. Non quito que sea demagoxia poética, pero demagoxia ao fin. Gracias. Temos o asunto a votación, se non hai inconveniente. Sí. Votos en contra da proposta de Marea. Non sei, 7 e 12, 19, 22. 22, abstencións, ningunha, votos a favor, 3, rexéitase por maioría da corporación. Ben, pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 9, proposición do Grupo Municipal de Mixto Ciudadanos relativa a facilitar o dereito ao voto dos cidadáns europeos residentes no noso municipio nas eleccións municipais europeas. Señor secretario, ten a palabra. Dámoslle aí. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Réxime Interior, Participación, Persoal e Xustiza, en sesión do 9 de novembro de 2018, acordou ditaminar desfavorablemente a proposición do Grupo Municipal Mixto Cidadáns relativa a facilitar o dereito ao voto aos cidadáns europeos residentes no noso municipio nas eleccións municipais europeas. Con 4 votos en contra dos concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, a abstención de 4 concelleiros Partido Popular, PSOE e María Pontevedra, e a favor a concelleira de Cidadáns. Moitas gracias, señor secretario. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. La base del sistema político español es el derecho al voto. Para poder votar, si uno es ciudadano europeo y vive en España, debe manifestar su voluntad de ejercer el derecho a sufragio. Jesús. Para ello, en los meses previos a la convocatoria de elecciones, la Oficina del Censo Electoral se dirigirá a los ciudadanos y ciudadanas de la Unión Económica mediante una comunicación personalizada para que puedan manifestar su voluntad de ejercer el derecho a voto, pero esa comunicación no se realizará si ya se han dirigido al ciudadano en elecciones anteriores. Lo que pretendemos con la presentación de esta moción es impulsar desde el Ayuntamiento una campaña informativa, principalmente a través de la página web, tanto en español y gallego, así como en inglés y portugués, que son los idiomas más utilizados por los residentes de nuestro municipio, que contribuya a que la ciudadanía, en general, tenga mayor conocimiento sobre los derechos que todos tenemos como ciudadanos de la Unión, a desarrollar mayor identidad europea inclusiva y, a la vez, concienciación política, y a facilitar los trámites que hay que realizar y garantizar una dotación presupuestaria para dicha campaña. Los requisitos para poder votar es tener más de 18 años el día de la votación, estar residiendo en España y estar inscrito en el padrón municipal, haber declarado la intención de votar en las elecciones municipales y europeas y estar inscrito en el censo electoral. Por eso proponemos también crear un enlace en la página web del Concello para integrar la información y el área de empadronamiento de manera clara y útil, requisito necesario para cumplir así con las directrices de la Oficina Central del Censo Electoral en relación al voto de los ciudadanos europeos. Y diré, a modo de ejemplo, que hay ayuntamientos que ponen a disposición de los ciudadanos manuales de integración con toda la información que consideran necesaria y que además son muy útiles. Contribuir a la democracia es cosa de todos y de todas, empezando por las administraciones locales.
Señora Rey Martínez, moitas grazas. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi brevemente, nos ímonos abster, como xa fixemos na comisión, ante esta moción de Ciudadanos, non porque, evidentemente, non esteamos a favor de que os cidadáns estranxeiros residentes na nosa cidade participen nese proceso electoral, que obviamente o estamos, non porque non consideremos que é importante participar no proceso electoral europeo, que obviamente o consideramos tamén, sino porque entendemos que aquí opera unha dinámica e unha lógica sempre, que é que o organismo que se somete a elección por parte dos cidadáns nun proceso electoral determinado é o que sostén e o que financia as campañas de información sobre o voto habitualmente. É certo que o Parlamento Europeo é unha entidade peculiar no sentido de que só ten unha... en xeral, só ten unha delegación en España, que ten pouca presencia no resto do territorio e que, bueno, pode pedir que se lle bote unha man, non? Por parte do Goberno de España, por exemplo, que a autoridade probablemente competente para este tipo de cuestións. Polo tanto, nos que o Concello poda contribuir, poda axudar, como xa dixen na comisión, non o vemos mal. Se hai que poñer un banner na páxina web informando o proceso electoral europeo, perfecto que se faga. O que non consideramos é que, tal como pide a moción, haxa que habilitar unha partida económica específica para que sexa o Concello de Pontevedra, que ten 200 cuestións que atender, que financie, por exemplo, unha campaña de mailing, como se di na moción, para comunicarlle por carta a todos os residentes estranxeiros na cidade que teñen o dereito a votar e tal, cando van a estar sometidos a impactos publicitarios en televisión, en radio, en vallas publicitarias que contrate a Oficina Europea, a Oficina Española do Parlamento Europeo e demais. Ademais de que, na vontade do Goberno de España, e así iba tamén no programa electoral do Partido Socialista, e xuraría que hasta de Ciudadanos, pero non o podo afirmar, estaba a acabar co mailing electoral e estaba a acabar co envío de papeletas e de información en papel aos domicilios dos cidadáns. Por lo tanto, insisto, estando totalmente a favor de que o Concello poda contribuir na medida das súas posibilidades a difundir esta convocatoria electoral e a incentivar a participación na mesma, vamos a absternos porque non compartimos o feito de que teña que recaer sobre o Concello de Pontevedra a información fundamental sobre este proceso electoral. Moitas grazas, señor Puente. Señor Pérez Puga, ten a palabra. Hola, gracias, señor alcalde. Señora Rey, de verdad que compartimos con usted la importancia y la preocupación de que en cualquier cita electoral haya la mayor participación posible. Pero bueno, consideramos un poco en la misma línea que Iván Puentes que no es labor del Concello difundir esto, ¿no? Y que no vamos a tener a técnicos ni a funcionarios enviando un mailing en diferentes idiomas. Así a todo, para tu tranquilidad, yo creo que ya sabes que la Oficina del Censo Electoral envió en la primera semana del mes de noviembre una comunicación a todos los ciudadanos de la Unión Europea residentes en España y que ya se han recibido. Se envió a todos los que se han empadronado a partir del 1 de septiembre del 2013 y a todos los que con anterioridad no habían solicitado el voto. Entonces, bueno, dentro de la comunicación también incluyen una clave telemática que les facilitaría que puedan hacer los trámites vía Internet. Entonces, bueno, no consideramos que tengamos que apoyar esta moción. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Legísima García. Momento. Bueno, ahora verme yo. Sí, gracias a todas e a todos. Bo día. Realmente hai cousas que vou omitir, por exemplo, as consideracións que dixo o señor Puentes, a referencia que fixo tamén o que falou no nome do Partido Popular, referente á información que facilita o censo electoral, a clave é CTTT. E, en todo caso, seguindo o que está na exposición de motivos que inicia todos os
parágrafos con dado que eu vou utilizar aquelas verbas que se usaban cando eu empecé o exercicio da profesión, que era considerando que. Entonces, explicando por que nos imos a opoñer. Entón, ben, considerando que os recursos públicos deben se xestionar da mellor maneira racional posible e que xa o Goberno Central ten pensado pois este tipo de publicidade, pois por ese primeiro considerando, creemos que non debe ser o Concello quen pois gaste recursos públicos nese tipo de publicidade. Considerando que xa con data do 11 do 7 de 2018 aparece publicado o prego de condicións técnicas para as eleccións do 26/5/19, aparecen aí publicitado, e no punto 2.1 dese prego aparecen referidas a publicidade que terá que facer a empresa que se lle adxudique, que supoño que se lle foi adxudicada. De todos os modos, por esta parte non se fixe un seguimento deso, pero sí está asinada ese prego con data do 11/7/2018 por dona Carmen López García, directora xeral do Ministerio do Réxime Interior. E xa por último, considerando que na oficina do censo tamén se remitiron xa seguramente toda esta comunicación, pois por todos eses considerandos imos votar en contra desta moción, sin prexuicio de que na página web se poda poñer un link en inglés, que non sei como se pronuncia, ligazón en galego ou ligazón en portugués, para que se poida acceder á publicidade ou á información relativa ao voto destes cidadáns. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Legísima. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Señor Puentes, usted me habla de lógica, pero yo la lógica de su partido de verdad que sigo sin entenderla. Básicamente porque la primera campaña que se hizo en España relativa a este tema que lleva Ciudadanos la hizo el Partido Socialista de Almería. Una campaña que se llamaba Que tu voz se oiga, y ellos no tuvieron ningún tipo de problema a la hora de gastar. Era una campaña relativa a este tema y la iniciaron en el año 2006, si mal no recuerdo, y la trabajaron. Fueron ellos los que impulsaron esa campaña. En cuanto, señor Pugallo, le agradezco que se preocupe por mi tranquilidad y me alegro de que sepa ahora que a través el INE manda una carta. Debería de haber trabajado un poco más su respuesta, porque tendría que saber que esa carta no es una carta certificada. Si quiere, le explico los problemas que supone no mandar una carta certificada. Si se hubiera preocupado un poco más, sabría que las asociaciones de inmigrantes reclaman que los plazos son cortos, que se hacen en épocas que hay pocos días hábiles y que el Gobierno, el que gobernaba el Partido Popular, retrasó la campaña de publicidad institucional y fue insuficiente. Por eso ellos también piden que los ayuntamientos se impliquen. Pero si además hubiera hablado con personas residentes en Pontevedra, sabría que muy pocos de ellos recibieron esa carta. De hecho, en España se mandaron 820.000 cartas cuando hay casi 2 millones de personas que residen en el extranjero y les llegó a 420.000, es decir, a un 25%. Y respecto al bloque, pues hombre, tratándose de Europa, tampoco esperaba menos. Moitas grazas, señora Rey. Sométese a moción a votación. Votos en contra da proposta 19. No, a ver. Falta un. 19, 11, 18. 18 abstencións. 3 votos a favor. 3. Por lo tanto, rexeítase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, punto número 10, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular instando a actuación urxente de varias medidas de humanización necesarias no barrio de Monteporrei. Considérase a urxencia aprobada, se non hai inconveniente por parte dos grupos, e ten a palabra o señor Domínguez Artime. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días. Lo primero que quiero decir es que Monteporreiro es Pontevedra. Este es el nombre de la tercera medida de la campaña Pontevedra. Por favor. Este es el nombre de la tercera medida de la campaña Pontevedra en positivo que hemos presentado la semana pasada ante los vecinos. Y nosotros, con esta campaña Pontevedra en positivo, estamos intentando dar medidas para los ciudadanos de Pontevedra e intentar explicar lo que queremos
de una Pontevedra de aquí a 8 años. Medidas, por ejemplo, como las 27 mociones que hemos traído a este pleno, mientras que el BNG 11. No llega ni a uno por concejal. Yo les pido que por lo menos en la de diciembre traigan una moción para que por lo menos cada uno de los concejales haya traído una moción. Bueno, y se llama así Monteporreiros Pontevedra porque hay que recordarle a los políticos del BNG que no parece Pontevedra. Hay que ir recordándoselo porque luego, desde luego, para Lores, Monteporreiro no es Pontevedra. Cuando ustedes hablaban del modelo de ciudad, a mí me gustaría que ustedes dijesen si para ustedes este banco de Monteporreiro de hace unas semanas es modelo de ciudad. No se pueden sentar, es inútil. Me gustaría que ustedes dijesen si esta pista de skatepark está en condiciones y para ustedes es modelo de ciudad. Me gustaría que dijesen que los contenedores están bien. Está todo sin desbrozar. Tuvieron las vecinas que limpiar porque el barrio está sucio. Salió en prensa, no lo digo yo. Por lo tanto, estos son fotografías y a mí me gustaría saber si este es el modelo de ciudad del que presume el señor Lores. Miren cómo están las aceras en general. Y no es esto, no lo decimos nosotros, lo dicen los vecinos. Aquí lo que hemos traído, nuestro proyecto para Monteporreiro es más ambicioso de lo que traigo aquí, pero yo creo que es una medida urgente porque así nos lo han transmitido los vecinos, se lo digo de verdad. Traemos medidas mínimas, es más, estas medidas mínimas pueden ser incluso modificables si es el alcalde y la Junta de Gobierno los que tienen que decir hacia dónde quieren que vayan. No traemos nada estratosférico, no traemos ninguna cosa fuera de lo normal, pero que sí que traemos dignidad para los vecinos de Monteporreiro. El barrio está abandonado por el BNG. En los últimos años solo hay inversiones en el centro, no hay inversiones en el barrio de Monteporreiro. Pero el problema de Monteporreiro es el problema de todos los barrios de Pontevedra. Es el problema de todos los barrios que pasan. No, a mí me preocupa Pontevedra, no me preocupa el mundo. Me preocupa Pontevedra. Si hablamos del mundo, hablamos del mundo. Pero aquí me preocupa Pontevedra y a ustedes no. Porque Mollabao, ¿qué pasa en Mollabao? Es otro barrio que está abandonado. A seca. Están abandonados. Ustedes, el modelo de ciudad es del centro de Pontevedra. Y luego, que voy a presentarlo más tarde, vamos a hablar de las parroquias, que también están como están. Pero la verdad es que lo que estamos viendo es que en Monteporreiro no se han gastado ni un céntimo. Las calles están mal. Las aceras no están cuidadas. Está todo sin desbrozar. Los asientos donde se tiene que sentar la gente están rotos. Si ponen ustedes cara de sorpresa es que no han ido por allí todavía, se lo digo de verdad. Nosotros hemos hablado, vecinos, con las personas de allí, con los pocos comerciantes que hay, con las asociaciones de vecinos, con todos. Todos nos han explicado lo mismo y hemos recogido estas cosas que son las que quieren los pontevedreses de Monteporreiro, que también es Pontevedra, para decirlo. Con Lores tenemos vecinos de primera y vecinos de segunda. Los vecinos de primera pagan sus impuestos y tienen servicios, viven en el centro. Los vecinos de segunda pagan sus impuestos y no tienen ninguno de los servicios, que es lo que está pasando ahora mismo en Monteporreiro. Yo le digo, todas las obras que han anunciado son todas en el centro urbano. Es más, hay obras que han hecho 1, 2 y 3 veces, una encima de la otra, encima de la misma calle, y sin embargo los barrios están sin atender. Todos los barrios de Pontevedra entienden que el modelo de ciudad no les ha llegado. Cuando usted dice, ¿están contra el modelo de ciudad? No. Yo creo en el modelo de ciudad que tiene en el centro, creo que hay que progresar a la periferia, creo que debemos cuidar las parroquias, creo que debemos de hacer que los barrios tengan las mismas, por lo menos los mismos derechos y se sientan tan orgullosos de ser pontevedreses como se siente. Pero disculpe, ¿usted me está interrumpiendo? ¿Por qué? Estoy hablando yo. Después hable usted, si quiere, señor Mosquera. Estoy hablando de Monteporreiro. Si usted no quiere hablar de Monteporreiro, no hable, pero no me interrumpa, por favor. Estoy hablando. Bien, muchas gracias. Entonces, yo le voy a decir, enumerar medidas básicas que dejo al albedrío de la Junta de Gobierno cómo pueden articularlas, pero yo creo que es fundamental, lo digo de verdad, pues intervenir en el Parque Europa, que está descuidado, rehabilitar los bancos y las papeleras que hay allí porque están rotos, arreglar la maleza que campa a sus anchas, porque ahora mismo, lo digo de verdad, da vergüenza. Mejorar las aceras del barrio, donde hay muchísimos desperfectos, donde tenemos madres, es un barrio con muchos niños, barrios que van con carritos, las madres, y no pueden pasar porque están mal por la maleza o porque están mal las aceras y desestructuradas. Ahora mismo da vergüenza. Un mínimo de desbroce de las malezas de las calles, porque impiden las aceras que puedan pasar. Y ahora mismo da vergüenza. Ya que se invirtió en su momento en una pista deportiva como la del skate,
que ese arreglo que se mantenga, porque ahora mismo da vergüenza. El mantenimiento de los parques infantiles, aquí en Monteporreiro no es el único. Todos los parques infantiles, como vamos a ver más tarde, están, o la mayoría, están en condiciones de descuido. Por lo tanto, dan vergüenza. Y el Parque del Mirador, que es uno de los más bonitos que tenemos en Pontevedra y que se podría sacar muchísimo partido, ahora mismo da vergüenza. No pido nada raro, no pido nada que no pueda pedir cualquier vecino. Hemos escuchado a todos los vecinos de Monteporreiro y les digo que no se sienten partícipes de ese modelo de ciudad del cual ustedes hacen gala. Yo les digo, el modelo de ciudad tiene que ser un proyecto de ciudad, tiene que englobar la economía, tiene que englobar a los barrios y tenemos que incluir también a las parroquias. Y yo les voy a decir una cosa, Monteporreiro tiene una diferencia, es que está un poquito más lejos del centro. Y les voy a decir lo que cuesta el autobús. Lo saben ustedes, 1,45. ¿Saben ustedes que es tan caro ir de Monteporreiro a Pontevedra como de Pontevedra a Porriño, 1,45? ¿Saben ustedes que es tan caro ir de Pontevedra a Monteporreiro como ir de Pontevedra a Bueu, 1,45? ¿Saben ustedes que es tan caro ir de Monteporreiro a Pontevedra como ir de Pontevedra a Sansenso, 1,45? Por lo tanto, tenemos un problema muy serio en Monteporreiro y en esta moción, que ya les digo, es abierta y es genérica para que ustedes puedan hacer una intervención, la que ustedes consideran y en positivo, esperamos que la voten a favor. Muchísimas gracias. Señor Domínguez, señora Rey Martínez, tenga palabra. Señor Domínguez, me va a permitir hacerle solo un pequeño inciso. Los carritos de los bebés son trasladados por las madres y los padres, porque estamos en un momento en el que pedimos igualdad. No solo son las mamás las que llevan a los bebés. Agradezco el detalle, gracias. Tiene razón. Vale. Como es una moción abierta y yo traía un ruego relativo a Monteporreiro, voy a pedirle que lo incluya en su moción, porque hay vecinos que nos trasladan que entre las calles Grecia y Holanda, tal y como trajo la señora Teso en plenos anteriores, hay habilitado un aparcamiento de tierra que no se encuentra en las condiciones más adecuadas y es por eso que pedimos que se acometan las medidas necesarias para condicionar esta zona de aparcamiento, que espero que pueda sumar a su moción. Señora Moreira. Moitas grazas. Todas as medidas que estean encamiñadas a mellorar a calidade de veciñanza as imos apoiar. Vostedes levan só 19 anos como grupo na oposición e necesitaron da moción de Marea Pontevedra para o soterramento da liña de alta tensión que estaba paralizado dende facía bastante tempo. Necesitaron isto para descubrir as necesidades de Monteporreiro, ao igual que o equipo de goberno que goberna de Costas a Monteporreiro. Alegrámonos polo seu descubrimento, a calidade de vida das persoas de Monteporreiro é a nosa prioridade e, naturalmente, votaremos a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós imos a apoiar esta moción. Non sabíamos que era unha moción aberta desas que se poden poñer cousas e como algunhas das veces que intentamos mellorar as mocións do Partido Popular pois non lles gustou, pois decidimos non plantexar ningunha emenda e limitarnos a votar a favor, non? Porque é certo que a moción contén cousas, pero tamén é certo que se podían incluir algunhas máis porque Monteporreiro ten máis necesidades, non? A situación de Monteporreiro dá para facer varios discursos, algúns incluso apocalípticos, non? Porque a situación de deterioro do barrio é certamente preocupante. Nós creemos que si sería bo que o alcalde recuperara o gusto por viaxar dentro dos límites do Concello, porque nós non dubidamos das excelencias de viaxar a Corea ou a Foz de Iguazú e tal, pero unha voltiña polos barrios e polas parroquias tamén ten certo carácter instructivo que non viría nada mal, non? Porque así, se nas viaxes que se fai ao exterior, pois un coñece culturas diferentes, que está moi ben, porque eso sempre enriquece, non? Incluso poden aprender algunhas palabriñas de algún outro idioma e tal. As viaxes polos barrios e polas parroquias, como Monteporreiro, permiten descubrir un mundo alleo aos orzamentos do Concello, onde aínda impera esa beleza salvaxe das beiras rúas sendo dominadas polas silveiras, ou esa imaxe bucólica das cunetas impracticables, non? E se un se adentra máis nos núcleos, pois pode encontrar incluso simpáticos habitantes que están
tremendamente encantados de non ter saneamento, pero que teñen uns núcleos de centralidade chulísimos. Entón están encantados. E creo, ademais, que é unha pena desperdiciar todo ese potencial turístico, porque sería bo tamén incluir nas rutas turísticas da xente que nos ven a visitar e que logo escribe maravillas da cidade, que, por certo, é unha cidade maravillosa, pero podía incluir tamén todas estas maravillas que daría unha imaxe máis de conxunto e que, non sei, incluso ocurreseme ahora mismo, incluso podíamos incluir un safari, unha especie de safari cacería de ratas en algúns barrios, non? Que tamén igual daría lugar a que, bueno, en Vigo van a ver hai excursións para ver as luces que pon o alcalde e aquí tamén podían vir de safari, non? Así, a cazar cousas, non? E tamén, bueno, xa para rematar tamén se me ocurre que igual o seu dibuixante de cabeceira, non? Ese que lle dibuxa comis gratis, bueno, gratis é unha forma de falar, non? Bueno, o dibuixante de cabeceira tamén podía editar un libriño convenientemente ilustrado e convenientemente subvencionado sobre esa enxebre beleza dos nosos barrios e parroquias. Doulle como idea, non? Porque supoño que dentro dos meses teremos a oportunidade de disfrutar de outra destas exposicións tipo Teu Pontevedra, das que nos costan 30.000 euros, non? Igual tamén hai nelas un oco para o barrio de Monteporreiro ou para o barrio do Castañal ou para o barrio de Mollabao, non? Por poñer 3 exemplos, non? Porque non todo vai a ser a Milla de Ouro, porque nos vamos a aburrir da Milla de Ouro. Entón, podíamos así ampliar un poquinho máis o espectro e de coñecemento da cidade, non? Bueno, en fin, vamos a votar a favor da moción. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Sí, e además vou intentar escapar da campaña electoral todo o que me deixen os mítins que estamos escoitando neste pleno. A ver si son quen de ter unha pouca mesura e tratar os problemas como deberíamos facelo aquí, que é con certo realismo, porque ese é o xeito de que melloremos a vida das nosas veciñas e dos nosos veciños. Desgraciadamente, vou ter que volver ao tema da campaña electoral, aínda que non queira, non? A ver, na moción que temos diante, chámase a atención sobre algunhas deficiencias que hai no barrio de Monteporreiro, outras que o propio Partido Popular inventa, e ben se podía facer fincapé tamén nas cousas boas que ten o barrio. Por poñer algún exemplo. Algún municipal e outro que non. Por exemplo, o camiño escolar que hai en Monteporreiro, organizado polas asociacións de veciños que nos demostran que hai un asociacionismo moi vivo naquel barrio, que se aproveita, fai moi ben, para iso está, de como están as rúas para poder poñer en marcha ese camiño escolar. Se lles fixéramos casos a vostedes e retirásemos os pasos sobrelevados, non podían facer o camiño escolar, vale? Se non fixésemos as obras que estamos facendo, por exemplo, na Rúa Suecia, para mellorar os accesos ao colexio, ese asociacionismo tan vivo non tería tampouco onde traballar, ni tampouco estaríamos utilizando as competencias municipais para promocionar o comercio en Monteporreiro. Vale? Por exemplo, o que hai na Rúa Suecia. Non sei se visitou vostede o barrio, mellor non, xa mandan ali ao señor Martín, xa está, non? Ou hai un centro social exemplar. Por certo, vostedes miraron o outro día. Podemos facer fincapé nel, non? E na súa proposta non falan de melloralo de ninguna maneira, non? A mellor non lles importa moito, non? Fanse traballos de mantemento. A mellor non son todos os necesarios, pero fanse. Agora mesmo se están tramitando, me decía o meu compañeiro Ubiña, a mellora dos bancos do Parque de Europa, non? Por poñer un exemplo. Hai un campo de fútbol e rugby que xa o quixeran para sí todos os barrios de Pontevedra. Hai ali unha universidade. Bueno, vanse facendo moitísimas cousas. E probablemente esta visión tampouco é real, ni completa, porque as cidades, os barrios, cando están vivos, teñen problemas. E solucionanse. E se llevan dando solucións aos problemas que xorden en cada momento, porque se non fose así, a cidade non estaría viva. Pompeia é unha cidade preciosa, non vive ninguén. Desgraciadamente, ali morreron todos. Vale? As cidades mortas non teñen problemas. As cidades vivas, sí. E intentar vir aquí a facer un discurso
terxiversado e de campaña electoral, debe ser porque outro día no mitin de Monteporreiro non tiña moito público que escoitase, ven aquí a ver se ten algo máis. Sí, xa se ve na foto que poñen vostedes na súa página web. Debe ser por iso que ven aquí a ver se así consigue practicar. ¿No? E ven aquí a practicar o mitin para irlo soltando en campaña, a ver se así consigue ter algo de público. Non? Entón, se vostedes queren facer ese tipo de campaña, fágana, pero non o fagan aquí, porque aquí o que temos que facer é intentar mellorar a vida das veciñas e dos veciños desta cidade. En ese sentido, xa centrándome na moción que vostedes presentan, eu diría que o récord do mundo de incumprimento de promesas electorais. Vostedes son especialistas en incumprir promesas electorais, pero aquí bateron o récord do mundo. O día 9 presentan vostedes a súa proposta, que eu non sei como lle chaman, Monteporreiro ou Pontevedra, descubriron, está ben que o descubran, porque ahora que andan paseando polas parroquias e polos barrios, xa dixeron que era, vamos ir ás parroquias para coñecer os problemas. Levoulles 3 anos, ben, benvidos sexan. Ben, presentan unha proposta o día 9. O día 10, esa moción aparece publicada. E o día 12, o seguinte día lectivo, presentan unha moción no pleno donde xa se esqueceron dela. Entón, claro, como o señor Martín, que é quen asina a moción, esqueceulle de todas aquelas cousas que pedía, porque, claro, o señor Martín ven coa liña así continuada do que facía co anterior portavoz municipal. Entón, agora resulta que a moción é aberta, para que lle vayamos incluindo, así, a ver se nos va ocurrindo algo e conseguimos mellorala, non? Fan unha moción aberta, que é un concepto interesante, realmente interesante. Claro, di un, que pasa? Como pode ser que o Partido Popular bata o récord do mundo de incumprimento de promesas electorais así, de un día para outro? Pois a explicación está nunha noticia duns poucos días antes do día que saiu publicada o luns 5 de novembro, na que o señor Domínguez explica cal son as 5 liñas mestras para negociar o orzamento municipal de 2019. En esas liñas mestras, naquelo que o señor Domínguez quere para o orzamento municipal de 2019, non o señor Martín, que presentou esta moción e que sabemos que o quitaron vostedes do medio, por eso estaba eu antes preocupado. Nesas 5 liñas mestras non hai ni unha liña para Monteporreiro. Ni unha. Nada. Ni un euro. Aínda tiveron unha pouca vergoña de decirnos que isto é aberto e a ver se así vamos poñendo cousas, porque iso é o que a vostedes lles importan as veciñas e os veciños de Monteporreiro. Así que non nos pidan que entremos no xogo. Sí, por certo, hai unha cousa que neso das liñas abertas e das mocións abertas sí que o señor Domínguez xa correxiu ao señor Martín, porque falounos do transporte metropolitano, do transporte a Monteporreiro, que eu, se non me confundo, non está na moción. Non está, non? Pero sí está nas liñas do orzamento. Porque iso é o que ao señor Domínguez lle importa. Hai cousas que ao señor Domínguez lle importan e cousas que non. E entre as que non está o barrio de Monteporreiro e os seus veciños que só lle importan como mercadoría electoral. E ven aquí a soltarnos o mitin. Mire, non nos engana, de verdade, non nos engana. Así que, por iso, imos votarlle que non a esta moción. Grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Domínguez, ten a palabra cando me pida. Sí, bueno, está aí. Sí. Bueno, en democracia... No, quere falar... Ten que falar antes, sí. Penso que sí, non? Sí, non. Vale. Esta empieza la segunda quenda. En democracia los problemas de los ciudadanos, de las ciudades, se resuelven en el Pleno. Por lo tanto, es aquí donde traemos los problemas. Y usted no distingue las cosas. Fíjese usted, había mucha gente en el sitio, llegó tarde porque había un vendaval de la leche, pero un huequito para usted podía haber venido y podía haber asistido y enterarse de lo que dije allí. Una cosa es lo que yo traigo hoy al Pleno, que son necesidades urgentes. Son necesidades urgentes que nos han pedido los ciudadanos. Otra cosa es que yo, en el programa electoral, en mayo,
haga otras cosas y vaya mucho más allá. Usted me habla del campo de fútbol maravilloso. Llevan 7 años esperando a que esté cubierto. Se lo recordaron hace 3 años al señor Lores, que fue un día allí por casualidad. Por lo tanto, usted lo que tiene que oír es a los vecinos. Ustedes votan en contra del barrio de Monteporreiro aquí, que es la sede de la democracia local. Voten ustedes en contra, ténganse las consecuencias. Yo lo que digo aquí es que necesitamos absolutamente mejorar el barrio de Monteporreiro. Tiene necesidades absolutas. Si usted me habla de presupuestos, dígame su presupuesto para Monteporreiro, ¿dónde está? Dígame usted, yo le digo, Puente del Burgo, 2 millones de euros, todos los barrios, todo el centro, millones y millones y millones. ¿Cuántos millones llevan ustedes a Monteporreiro? Ninguno, ninguno. Hay una cosa que fue una inexactitud. Dije que no habían invertido nada. Se invirtieron en el compost. Invirtieron Monteporreiro para hacer obras, no vale, pero para hacer compost, por supuesto que vale. Y es más, tuvieron un rechazo vecinal muy importante. Y ustedes vendrán con el cuento, es que va a haber una normativa europea dentro de unos años para el compás. Me parece muy bien, pero hay una normativa europea vigente ahora, que es la del transporte público, que ustedes no cumplen. Son la única ciudad de más de 50.000 habitantes que no cumple con el transporte público. Ir a Monteporreiro cuesta lo mismo que ir a Porriño, le guste a usted o no. Cuesta lo mismo, 1,45. Por lo tanto, ustedes están rechazando que la gente de Monteporreiro venga a Pontevedra o que la gente de Pontevedra pueda ir a Monteporreiro. Nosotros nos preocupamos. Yo tengo familia en Monteporreiro. Yo voy muchísimas veces a Monteporreiro. Yo conozco perfectamente el barrio de Monteporreiro. Lo paseo muchísimas veces y le puedo decir el estado de abandono que está. Si el BNG no quiere votar a favor del Monteporreiro y de que se hagan obras urgentes, es problema del BNG. Es aquí donde lo tienen que hacer. Es aquí donde tienen ustedes que decirle a los ciudadanos, vamos a invertir en Monteporreiro, que está abandonado y está castigado probablemente porque el compost no funcionó y tuvo rechazo. Por lo tanto, ustedes lo que tienen que hacer es venir aquí. Aquí el señor del Partido Socialista me ha cogido un poco el chiste, el señor Fernández, porque no puede ser que un alcalde haya estado más veces en París que en Monteporreiro. Un alcalde que no lo visita, un alcalde que no va, un alcalde que no se preocupa de nada que no sea el centro. Todos los barrios, si estamos viendo Moyabao y se van a ir levantando uno a uno, están abandonados por el alcalde. Todas las obras que han anunciado y que están haciendo ahora, por primera vez en 4 años, justo antes de las elecciones, les admiro, porque yo haría lo mismo y lo haré dentro de 4 años, pero tendré todo el año. Todas las cosas que hacen ustedes están en el centro, centro. No hay ni una obra en ningún barrio, ninguna interesante. Todas las actuaciones son en el centro. Por lo tanto, Lepanto es centro, por lo menos es lo que yo entiendo. Entonces claro que tienen que hacerla. Pero vamos a ver, están ustedes hablando de 30 millones de euros, pero para Monteporreiro no tienen ni un céntimo. Yo les pido que reflexionen. Le pido, es aquí donde tienen que demostrar que van a apoyar a Monteporreiro y aquí es el BNG el que tiene que decidir si quiere expandir el modelo de ciudad del que tanto presumen a los barrios o no. Y ya lo sabemos todos, no. Muchas gracias. Gracias, señor Domínguez. Moito vamos a ter que aguantar de aquí a maio. Vai ser todo lo que sea necesario, señor alcalde. Vai ser unha paciencia loca. Pues le pido que se tome tranquimacín toda la paciencia necesaria. Señor. Toda la que usted necesite. Fernández González ten a palabra. Pois sí, señor alcalde, vamos a ter que ter moita paciencia. Menos máis, señor don Demetrio, que empezou vostede dicindo que non iba a entrar en cuestións preelectorais. Menos mal. Dios nos coja confesados el día que entre. Bueno. A ver, en todo caso, con todo cariño e como recomendación, que se quere ter en conta, teña en conta, ou se non, non. Se vostede na próxima campaña electoral vai ir a Monteporreiro a falarlles de que xa fixeron un campo de erva sintética ou que o centro cultural funciona moi ben, algún problemiña van a ter, eu non sei, pero recomendolle que modernice o argumentario un pouco, non? Entón, dixo vostede unha cousa que creo que por lo menos aclarar, non? É dicir, intentar mellorar a vida dos veciños e das veciñas de Monteporreiro de calquera barrio, creo que o intentamos todos coas nosas propostas, porque todas as propostas se fan de boa fe, non? E unha forma de intentar mellorar eso sería que as propostas que se aproban nos plenos se executasen por respeto non só aos grupos que as presentan, sino incluso aos propios veciños e veciñas desos barrios, non? Porque
estar aprobando propostas nos plenos por unha maioría para que logo non se leven a cabo cando son perfectamente asumibles por calquera goberno, pois sona un pouco mal, non? E entre esas propostas, vostede fixe unha mención a algo que é sangrante, non? E sangrante incluso que vostede faca mención a él, que é o transporte de Monteporreiro. Aquí aprobouse unha moción por unanimidade, para adoptar unha serie de medidas tendentes a rebaixar o coste do bus. E fai uns meses, despois de aprobarse esa moción, subiu de un 41 a un 45 e vostedes non tomaron ningunha medida. Entón, se hai unha moción aprobada aquí por unanimidade, por vostedes tamén, aplíquena, polo menos, non? Porque eu creo que se en vez de falar do campo de fútbol de Monteporreiro van a falar do transporte metropolitano, terían máis éxito, Perdón, do transporte de Monteporreiro, terían máis éxito. É unha idea que lle dou, nada máis. Queira, ten a palabra. Moi brevemente. Señor Fernández, por suposto que hai propostas que veñen a este pleno, tanto do Goberno como da oposición, con boa intención. Vostedes mesmos presentaron unha neste mesmo pleno sobre unha posibilidade de facer un parking nunha determinada parcela da unidade 18 que tomamos con un espírito constructivo e intentamos, dentro do noso punto de vista, mellorar. Vale, por suposto que sí. Pero neste caso, falamos dun mitin electoral. Dun mitin electoral que ademais é unha promesa incumprida. Desde o minuto 1, desde o minuto 0, incumpren a súa propia promesa e queren facernos partícipes a todos dese incumprimento. Queren intentar arranxar a metedura de pata, non sei se do señor Martín ou do señor Domínguez. Esqueceu o señor Domínguez o barrio de Monteporreiro cando presentou as súas demandas para o orzamento? Esqueceuno. Vale. Eu non sei se é intencionadamente ou é que a él non lle acorda dos barrios. Por exemplo, cando dice que non hai obras nos barrios, que non se fan cousas nos barrios, que pasa? Sabe onde está o Gorgullón? Ou é que minte? Claro. Sabe onde está a Herminia Fariña Cobián? Ou é que minte? Vale? Diso falamos, E nós non nos imos facer cómplices dese discurso. Por suposto que non. Vale? Entón, a esta moción imos votar que non. E cada vez que veña unha proposta constructiva a este pleno, estudarémola, mirarémola, incluso intentaremos mellorala dentro do noso punto de vista e ver con o resto dos grupos se se pode mellorar, porque estamos aquí, entre todas e entre todos, para mellorar Pontevedra. Pero isto que ven hoxe aquí non é para mellorar Pontevedra. Isto é unha proposta de parte e aí non lle imos entrar no xogo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Venga, señor Domínguez. Artime. Vai. Simplemente decir que la enmienda del Grupo Ciudadanos se acepta. Sí, pois sometemos a votación a emenda do Partido Popular xunto coa emenda de... Perdón, a moción do Partido Popular xunto coa emenda de Ciudadanos. Votos en contra. 11. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 13. Apróbase por maioría. Pasamos do Partido Socialista, punto número 11, que quere facer unha intervención o señor Fernández González. Ten a palabra. Simplemente para anunciar que, dado que, según as noticias que temos, a Xencia Tributaria vai a crear con carácter inmediato un punto de información e atención para estas situacións que se produciron a raíz da sentencia do Tribunal Supremo, procedemos a retirar a nosa moción. Grazas, señor Fernández González. Punto número 12. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso a proposición do Grupo Marea Pontevedra facendo súa solicitude da plataforma non a ampliación de EDAR para que o Concello de Pontevedra realice un proxecto de parque público e instalacións deportivas de mínimo impacto nos terreos contigos á depuradora dos Procesos. Eu creo que hubo algunha modificación de ampliación de grupos. En todo caso, ten a palabra a señora
Moitas grazas. No pasado pleno do mes de outubro, todos os grupos políticos que formamos esta corporación aprobamos por unanimidade o rexeitamento a ampliación da actual edad dos praceres. E exiximos das administracións competentes a exclusión de plano de saneamento da ría de Pontevedra, de calquera proposta que contemple a indicada ampliación. Con ese acordo entre todos e todas nós, únicamente poderían facerse actuacións dentro do actual recinto de Edar, porque rexeitamos a ampliación da mesma. E tendo coñecemento de que os terreos contiguos a Edar quedaron fora da concesión que tiña Ence no seu día, e que eses terreos se localizan en zona de dominio público marítimo terrestre, e que eses terreos, segundo o proxecto sectorial de incidencia supramunicipal da Xunta de Galicia, están cualificados como espazos destinados a equipamento deportivo, consideramos acertada a proposta realizada pola plataforma Non Ampliación da Depuradora dos Praceres, para que o Concello de Pontevedra realice un proxecto nos terreos contiguos á depuradora. Nesta moción conxunta que agora presentamos entre o PSOE, Cidadáns e Marea Pontevedra, na que incluímos as modificacións propostas pola plataforma Non Ampliación de Edar, quedan recollidas as súas peticións en 3 puntos. Primeiro, instamos ao Concello de Pontevedra a que, coa máxima urxencia, solicite autorización para uso dos terreos indicados previo inicio ao proceso de petición de concesión administrativa. O punto 2 é que o Concello, de forma consensuada cos veciños da parroquia, elabore un proxecto de equipamento deportivo con menor impacto ambiental posible e cun espazo de lecer complementario. E o terceiro punto é que, para en caso de denegación da solicitude de concesión, se inste ao Ministerio correspondente a proceder á recuperación medioambiental dos terreos. Dende aquí solicitamos o apoio de todos os grupos a esta proposición, porque se trata de poñer ese espazo a disposición de toda a veciñanza para o seu ocio e disfrute. Os mesmos terreos que, a través de acordo plenario do pasado mes, apoiábamos todos nós desde esta corporación dicindo non á ampliación de Edar. Adquirimos un compromiso cos veciños de Lourizán con noso voto favorable o pasado mes. Hoxe, por lógica e sentido común, deberíamos saír daqui cun acordo de apoio unánime aos veciños e veciñas de Lourizán unidos na plataforma contra a ampliación de Edar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Para mí esta moción es una lección. Es una lección que la sociedad civil le da a la clase política. Una vez más, y como en muchas otras ocasiones, son los vecinos y las vecinas las que tienen que poner soluciones encima de la mesa. Si hay una parroquia combativa, y que ya lo ha demostrado, es precisamente Lourizán, y la clase política le ha dado la espalda en innumerables ocasiones. Pero esta vez no. Esta vez, y por encima de todo, la política pontevedresa tiene que caminar al lado de los vecinos. Ya lo hicimos rechazando la ampliación de la depuradora y ahora lo tenemos que seguir haciendo. El fin de esta moción es únicamente ese, frenar la ampliación de la depuradora, y yo espero que nadie les dé la espalda otra vez. Moitas grazas, señora Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. A proposta veciñal pretende, cando menos, dificultar a posibilidade de que os terreos sexan utilizados para futuras ampliacións da Edar e, ao mesmo tempo, pretende recuperar un espacio hoxe degradado e infrautilizado para o desfrute dos veciños e das veciñas, sobre todo da parroquia. E a nós parecenos axeitado explorar esta posibilidade. E o Goberno municipal ten unha oportunidade de ouro para demostrar con feitos o que xa dixo con palabras. Por tanto, tócalle actuar. E o Partido Popular tamén ten a posibilidade de demostrar que a súa non é unha postura forzada pola proximidade electoral. Pero ao mesmo tempo tamén se pretende poñer en valor e darlle un uso colectivo a uns terrenos que agora están a monte, como xa dixen antes, desaproveitados. Parece acertado nunha parroquia maltratada e moitas veces esquecida que se produzcan iniciativas
tendentes a recuperar o espazo público como un espazo de lecer para os veciños e para as veciñas. A proposta parece razonable, axústase ao que vimos dicindo, reclamando algúns dende hai décadas, axústase ás posibilidades de que para ese espacio existe no planeamento, máis alá dos discursos, toca tamén actuar, tomar decisións, leválas a cabo, gobernar. Por lo tanto, creo que conviene transmitir aos veciños e veciñas e ao goberno municipal que poden contar co Grupo Municipal do Partido Socialista para impulsar esta opción e tratar non só de frenar unha obra inaceptable, senón de devolverlle á parroquia unha mínima parte do moito que lle debemos. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández González. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Pois sí, pero que non lle destes o aparatillo. Vale, venga, va. Bueno, muchas gracias. En el último pleno que celebramos aquí, el 9 de octubre, hace un mes, todos los partidos hicimos una declaración conjunta de rechazo al proyecto de la ampliación de la depuradora propuesto por Aguas de Galicia, todos, PP incluido. Desde diferentes partidos se advirtió de la importancia de ir todos juntos, del mensaje contundente que eso sería para la sociedad. Y nosotros no dimos ninguna duda a ese compromiso que seguimos manteniendo, incluso en contra de miembros de nuestro propio partido. Me cuesta entender por qué se trae aquí hoy una moción nueva que modifica un acuerdo de hace un mes que era tan contundente que puede dar lugar a dudas. Es más, hace un mes no solo hubo la moción conjunta, sino que el Grupo Marea presentó otra moción, además, y el Partido Popular también la votó a favor. Yo les voy a explicar mi posición sobre el Lourizán. He tenido múltiples reuniones, pero dos muy importantes en la parroquia con los actores implicados. Una, en la que yo he intercedido para que hubiese una reunión entre Augas de Galicia y los vecinos de Lourizán. A través de esa reunión hemos comprendido todos y hemos visto todos, hemos tomado conciencia de que el proyecto que presentaba en un primer momento y que era inminente a Augas de Galicia iba a llegar, hasta, como digo yo, hasta el patio de la iglesia. Y en ese momento yo a los vecinos les expliqué que ese proyecto difícilmente el Partido Popular local lo podría votar a favor. Había aquí gente que veo entre los asistentes y no voy a repetir lo que me dijeron si yo llevaba a cabo ese posicionamiento, pero otro día lo contaré. Posteriormente me reúno con la consellera en la que explico la posición del Partido Popular local, consellera Ethel. Y un domingo por la mañana me reúno con los vecinos, muchos de ellos del Grupo Marea, en las que les explico mi postura, les explico el posicionamiento del asunto y les explico mi postura, y que mi postura sigue siendo de rechazo a la ampliación de la propuesta por la Xunta, porque esa ampliación acaba de masacrar una parroquia como la de Lourizán. Yo estoy dando la cara por los vecinos de Lourizán, no así el alcalde de Pontevedra, que se pone de perfil, no así el alcalde de Pontevedra, que cuando le piden una reunión no va o manda a alguien y luego tiene que ser en horario laboral mientras la gente trabaja. Por lo tanto, yo estoy poniéndome de cara de los vecinos en todo momento. ¿Qué ha pasado después? Pues después se ha montado una plataforma de asociaciones. Una plataforma de asociaciones en la que una de sus primeras medidas es nombrar persona non grata a una persona del Partido Popular. Aquí nosotros tenemos que pensar, ¿quién nombra persona non grata? Bueno, pues la verdad es que aquí hay varios que nombran persona non grata. Pues el PSOE nombró persona non grata a Mariano Rajoy, el BNG es una actitud que suele tener, nombrar personas non gratas. El alcalde Lores nombró a Mariano Rajoy persona non grata aquí y lo reitera allá donde va. Y el Grupo Marea también nombra persona non grata. Y eso ya desestructuró una plataforma vecinal en la que algunas asociaciones no se sintieron cómodas. Y poco después el resto se fueron. ¿Qué hizo la plataforma vecinal?
como vio que las asociaciones no querían entrar en este juego político, lo que quisieron fue, dijeron que a partir de ahora, a los 15 días de su conformación, se transformaban en una asociación vecinal. Eso es lo que ha pasado hasta ahora. Y ahora nos encontramos que hace 3 días aparece una moción en la que nos piden, yo no sé si va a ser el campo deportivo, si lo hablaron los otros grupos, si va a ser billarda, si va a ser un campo de fútbol, si va a ser instalaciones deportivas, pero antes era un parque, que era un parque con un nombre muy bonito. Yo creo que aquí tenemos que ir más sosegadamente todos dando los pasos. Lo digo desde el criterio de la absoluta normalidad. Yo sigo en contra de la ampliación de la depuradora, teniendo una ría absolutamente sucia y contaminada a causa del alcalde Lores, que es el primer responsable, no es Celulosas, es el primer responsable. Por lo tanto, yo no me voy a meter en los problemas internos que puedan tener las plataformas de Lourizán. Yo creo... No, estoy explicando lo que pasó. Yo creo que hay que explicarlo para que la gente lo sepa. Bueno, entonces, yo lo que digo es, traen ustedes una moción el martes con una propuesta que se cambia el jueves por la noche para hacerla hoy. Yo creo que esto tenemos que pensarlo con muchísima más calma. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Gómez Unqueira, ten a palabra. Ben, pois moitas grazas outra vez, señor alcalde, e outra vez moi bons días a todas e a todos. A verdade é que en Pontevedra estamos, en Pontevedra, digo, en toda Pontevedra ou en toda a ría, estamos diante dun problema moi grave, porque a Xunta leva moitos anos en asumir as súas responsabilidades en depuración de augas e, conseguintemente, na limpeza das augas da ría de Pontevedra. Non me vou a estender nisto, solamente quería sinalar onde temos o problema. Precisamente agora, nesa situación, é a Xunta do Partido Popular, que formula unhas actuacións que non terminan de definirse especialmente ben, pero que van a agravar os problemas que temos dende un punto de vista ecolóxico, económico e social. Non van resolver o problema, sino que van a afondar. De feito, incluso, o Partido Popular de Pontevedra tuvo que decir en algún momento que se opuña ao que facía o Partido Popular en Santiago. Nesa situación, a veciñanza de Lourizán, que é directamente afectada pola desfeita da Xunta, está a solicitar de nós, de todos nós, de todos os que estamos aquí, de todas e todos os que estamos aquí sentados, que actuemos con unidade e con firmeza para conseguirmos esa ría limpa, esa ría productiva e para mellorar a calidade de vida das veciñas e dos veciños deste concello. Eu creo que estamos nunha liña boa de traballo para irmos todos xuntos coas veciñas e os veciños da parroquia de Lourizán. E así o demostramos no anterior pleno, coa declaración institucional. Ou así están aí os informes dos técnicos do Concello de Pontevedra indicando que a Xunta non pode levar a cabo esas actuacións que di que quere facer. Ben, pois nesa situación, a plataforma non a ampliación, o que demanda de todos e de todas nós é unidade. Que poñamos os intereses xerais que eles e elas definen por riba dos intereses particulares de calquera. Que poñamos os intereses da ría, os intereses de Pontevedra e os intereses de Lourizán e os intereses dos praceres por enriba de calquera outra cousa. E aí empezamos a ter problemas. Hai, cando menos, recoñecidas persoas militantes do Partido Popular que na parroquia rachan esa unidade de acción. Bueno, rachan esa unidade de acción, vale? E presentan pola súa propia conta de risco unhas demandas que non consensúan co resto da plataforma. Eu quixera que aquí non estivésemos asistindo a unha carreira tamén por ver quen chega antes a defender os intereses da parroquia de Lourizán, os intereses de Pontevedra e os intereses da ría. De feito, no grupo municipal no BNG recibimos o día 13 pola noite un correo da plataforma pedíndonos que
se fixese unha moción conxuntamente entre todos os grupos na liña do que presentara ese mesmo día Marea. Vale? Ese mesmo día presentara Marea. Nos, en aras de esa unidade, entendimos que a proposta de Marea, en liñas xerais, recollía a proposta da plataforma e, polo tanto, bueno, pois, como importante é a unidade, vamos a ir todos xuntos. Pero que ese mesmo día preséntase outra, creo que exactamente igual, o día seguinte, conxuntamente por Marea e Ciudadanos. E hoxe, 2 días despois, atopámonos con que hai outra presentada por Marea, Ciudadanos e o PSOE. E queremos pensar que non estamos nesa guerra por demostrar non sabemos que. Queremos pensar que non é iso. Entón, a nos gustaríanos, se o secretario nos di que hai algún xeito en que eso se poida facer, sumarnos a esta moción, incluso como propoñentes da moción en pé de igualdade co resto dos grupos. Aínda que, de feito, gustanos máis esta última porque recolle a participación que non estaba na anterior e incluso sumaríamos o tema de poñerlle o nome ao parque porque o que nos gustaría é copiar literalmente a que nos presentou a plataforma. Pero sírvenos tamén esta, non vamos a entrar a discutilo, simplemente pediríamos se pode engadir o nome do Parque da Dignidade, que hubo algunha das intervencións que dixeron que era un nome moi bonito, creo que foi a compañera de Ciudadanos. Polo tanto, repito, imos apostar pola unidade cos veciños, xa o dixo o alcalde no anterior pleno, os veciños e as veciñas teñen razón. Imos estar firmes na defensa dos compromisos deste pleno e incluso xa presentamos un proxecto nesta liña. Eu creo que vamos nunha liña parecida a que defende a plataforma e, polo tanto, estamos dispostos a seguir traballando tal e como se recolle nesta moción e imos votar favorablemente. Está el señor Xunqueira. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Sí, señor Domínguez, pues yo le voy a explicar por qué viene esta moción al Pleno, si es que lo desconoce. Me imagino que usted habrá recibido, igual que todos los demás partidos políticos, un mail donde los vecinos nos pedían que nos sumáramos a esa moción. Por eso viene esta moción al Pleno, porque lo deciden los vecinos. Igual sí, parte de los vecinos. Yo me reuní con más de uno, señor Aval, no con uno. Yo me reuní con los vecinos, señor Aval, no con más de uno. A lo mejor lo que tiene que explicar usted, señor Domínguez, es quién le pidió que diese esa versión de lo sucedido en la plataforma y que ya desde aquí le digo que no es cierta. Y, por otro lado, también le puedo explicar por qué se produce el cambio en la moción. Y es que hay grupos políticos que dialogan, que consensúan, que se reúnen con los vecinos y no solo con una parte de los vecinos bajo ordeno y mando. Y, por lo demás, le agradezco al bloque que se sume a esta moción, que evidentemente lo único que busca, y vuelvo a repetir, es no ampliar la depuradora. Muchas gracias, señora Rey. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Naturalmente, que aplaudimos esa unión do BNG a esta proposta, porque así foi a vez o mes anterior e así nos gusta que sexa por o ben dos veciños. Levamos moitos anos sufrindo deixadeces en certas cousas. Esta moción, para aclarar un pouco, foi presentada na Xunta de Portavoces e se levou o primeiro día por Marea Pontevedra porque había que metela para poder vir ao rexistro de OSE. Se uniu María, PSOE e todos esan benvidos. En relación ao nome do parque, naturalmente que estamos de acordo, unha proposta dos veciños e nos gusta moitísimo. E os señores de PP que nos dicen que traemos a mesma moción que o mes pasado. Unha cousa é rexeitar a ampliación. Ora se está falando do uso do espacio deses terreos. Son cousas diferentes, por se non entende o que nos referimos. Señor Domínguez, non sei que ten en contra dos veciños. Nos parece moi sucio o ataque que está desfacendo contra as persoas en Lourizán, que saíron á rúa para defender un espazo común. Persoas que están a miúdo na praza e todos os domingos de maneira unida e tomando decisións entre todos e entre todas. Non é ético que intentedes desestabilizar unha unidade de veciños e veciñas esforzando polo que eles consideran xusto.
Xa está ben de comparecerse dos veciños de Lourizán por converterse dun paraíso nunha cloaca de desfeitas. Demos á veciñanza lugares de lecer e ocio. Converter un dos escasos espacios baleiros en Lourizán en unha zona digna, como ese nome que solicitan, significa coidar do benestar das persoas e mellorar a súa calidade de vida. Levemos a parroquia a un lugar modélico no que todos e todas nos podamos sentir a gusto. A petición da veciñanza de Lourizán busca poñer a disposición para o desfrute de todas e todas as persoas un espazo común que atenda as necesidades da poboación e a diversidade dentro da mesma. Porque non podemos dubidar que o teñen máis que merecido logo das tropelías que levan sufrindo nesta parroquia dende hai tantos anos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora. Dios, que está alto isto. Señora Moreira, que? Non pedistes, tío. Pois aquí non me sale o que queres que lle digan. Pois, no, agora saleu, vale. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, yo estoy seguro que la idea que tendría la señora de Ciudadanos, la María Rey, perdona, la señora Rey, bueno, perdona María, bueno, yo, disculpen, no, hombre, no, yo creo que la señora Rey tendría una impresión distinta de la plataforma si a lo mejor la plataforma de vecinos hubiese decidido nombrar persona non grata a alguien de Ciudadanos. Probablemente tendría una impresión distinta, que es la primera medida que tuvieron. Lo segundo que quiero decir es que el alcalde, desde hace 3 años, sabía de la ampliación de la depuradora. Hubo 11 reuniones entre el Concello y las consellerías explicando, y no dijo nada nunca. Solo fue, sí, las veces que haga falta, señor Mosquera, se cambió de sitio. No sé. Los del PP van para adelante, ustedes van para los lados. Pero usted fue a la derecha, cuidado que se fue a la derecha. Bueno, entonces, yo lo que quiero decir, nosotros lo que sí que estamos es con los vecinos. Ponemos en duda algunas de las cosas que se han dicho. Por ejemplo, la moción para un parque, nosotros lo que intentábamos y queríamos siempre, y es lo que nos transmiten la mayoría de los vecinos, es un campo de fútbol, que podía haberse hecho. Podía el Concello haber hecho el campo de fútbol, tenía dinero, podía haber intentado hacer las cosas, podía haber invertido dinero en Lourizán, cuando Lourizán es de las parroquias menos cuidadas que hay en toda la ciudad, y lleva 20 años Lores, y si la parroquia está mal, entre otras cosas es porque el alcalde de la ciudad no está cuidando Lourizán. Podemos decir muchas cosas, pero Lourizán está abandonado por el alcalde Lores, por lo tanto eso hay que decirlo. Y en cuanto a lo último, nosotros también, al igual que el BBNG, nos queremos hacer proponientes y vamos a votar a favor de la moción. Muchas gracias. Hacía falta tanto para este las sarao, cosas hay que decirlas. Bueno, sometemos o asunto a votación coa incorporación de todos, coa terceira tal. Ala. Vale, pero esa emenda, non me la líes. queredes engadir? Que emenda? Xa está, non hai emenda. No, está incluída eso aí. Non está no texto do Parque de Dignidade o nome. O nome do Parque de Dignidade non está incluído na última. Cambiaron la moción entera. Bueno, metemos ya. Como queres adaptar a esa parte? Para que quede claro. Hai 3 puntos. A ver. Este parque se bautizaría con nome de Parque da Dignidade. Anterior. Sí, al final. Que este parque se bautizaría con nome de Parque da Dignidade. O parque que se refire aí se chamaría así. Non sei se é no punto 2, no 3 ou no 4. O parque ao que se refire... O parque ao que se refire se bautizaría con nome de Parque da Dignidade. Vale. Espazo complementario de lecer. Veña. Votos en contra da moción, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 13, Proposición do Grupo Mixto Ciudadano relativo ao mantemento regular e continuado dos parques da cidade. Señora Rey, ten a palabra. Después de tanto mitin electoral voy a intentar ser mucho más concreta y esperemos que podamos centrarnos solo en la moción, que dice que las normas de seguridad en parques infantiles en Galicia se recogen en el decreto 306/97, donde dice: los titulares de los parques infantiles serán responsables de su mantenimiento y conservación
debiendo realizar inspecciones y revisiones anuales por técnicos competentes y con formación acreditada. En nuestro municipio contamos con varias áreas infantiles donde la gran afluencia y el uso continuado de las instalaciones supone un desgaste continuo. Mucho hemos hablado ya sobre los parques infantiles en este pleno y esta vez yo además lo hago como madre, como usuaria de ellos de manera habitual y como realmente lo que nos interesa es que la moción salga adelante, asumimos la enmienda que presenta el bloque nacionalista y que concretiza un poco más los puntos que presentaba Ciudadanos y que dice instar a Xunta de Goberno a que dé as ordes necesarias para que se realice unha revisión exhaustiva dos parques do Concello e se proceda ao amaño e sustitución paulatina dos elementos que así o requiran. Que se leve a cabo un plan de mantemento adecuado para que o estado de instalacións dos nosos parques sexa óptimo ao longo do tempo e que se continúen a habilitar e adaptar os accesos necesarios para que as persoas con diversidade funcional para que poidan acceder sen problemas aos recintos e a maior capacidade posible de elementos de xogo. Moitas grazas. Por lo tanto, si admite a nosa moción, sometémola a votación, a nosa enmenda, sometémola... Como que irá despide esa palabra, pero non pideu nadie. Señora Cañizares, iba a decir ten ganas de falar, pero... Ten a palabra, señora Cañizares. Vamos a ver. Bo día a todos. O tema duro é un tema duro neste no Concello, o mantemento. E xa tivemos aquí varias mocións sobre o mantemento. A mí gústame esa moción, María. O mantemento é un tema duro porque aquí trátase sempre do mantemento dos parques, o mantemento dos cemiterios, o mantemento dos camiños, das estradas, o mantemento dos centros educativos, o mantemento das beiras rúas, o mantemento das instalacións deportivas e o mantemento. Aquí temos para uns cantos minutos, alcalde, pero bueno, vamos a ceñirnos o tempo, como di aquí o señor Fernández, ceñirémonos o tempo. Mire, a señora Rei tiroulle pouco das orellas, porque amosalles a vostedes a legislación vixente e non lle amosa porque vostedes non a saiban, amosan porque vostedes sempre non olvidan e olvidan os seus deberes. A maioría das veces fan o que lles dá a gana, o que lles peta. Entón, no resto dos partidos temos a obriga de recordarlles. E recordarlles antes de que cheguen as eleccións, porque por moito que digan, estamos xa en tempo electoral. A mí faime gracia que o señor Xunqueira... A mí faime gracia que o señor Xunqueira diga hace un ratiño, hai un ratiño que di que el acepta todas as propostas constructivas que veñan para os barrios e para o resto da cidade, para as parroquias. Mira, non vas aceptades nunca. Nunca aceptades esas propostas constructivas tal e como veñen. Non as estudiades, non vos interesan, e somentes contan as vosas, e inda que as que se aproben por unanimidade e maioría, non as cumplides. Neste mandato xa se pediron varias veces en varias mocións arranxos de parques, elementos, de randeiras, inclusión de randeiras adaptadas, pero as cousas non se fan. O desleixo en algún parque é tal que a veces os nenos resultan feridos, o que xa estaba dicindo ela. Xa non falemos de roupas enganchadas ou rotas por la mala conservación. Bueno, eso digo porque o teño visto con meus propios ollos, porque ela é nai, e os usa, eu a veces son aboa, fago de aboa, e tamén os uso. Ademais de que algúns parques a iluminación é moi deficiente. Moitas destas mocións saíron con voto do pleno a favor, porque según vostedes aceptan propostas. Pódoslle lembrar unha de Campolongo, unha que presentei eu fai xa tempo, onde o concelleiro Demetrio Gómez Xunqueira, daquelas encargado, díxome: mira, Aurora, ou mira, señor Cañizares, a moción parecenos moi ben, pero mira, é que imos proxectar un parque novo en Campolongo e pareceche ben, podemos cambiala por isto outro. Eu dixenlle, home, como non vas poder, se isto bo para a veciñanza. Ai, bueno, ai non. Claro, é que isto é bo para a veciñanza, sí, pero, bueno, levamos esperando 2 anos. Acaba de facer un mes que se acaba de empezar a nova remodelación. Pero, miran, nesa moción iba tamén incluída a limpeza dun monumento que está ali no medio do Parque da Constitución, e, sin embargo, esa limpeza que é exclusivamente quitarlle a pintura vermella que ten por riba, pois non o fixeron. Pero, claro,
Esa limpeza non está ni se lle espera, pero claro, é que vostedes son un pouco de constitucionalistas, teñen pouco. E a señora Carme da Silva, como dixo antes, fai cursos de meritoriaxe para ser anticonstitucionalista. E vostede o sabe. Mirade, o arranxo, o arranxo dos parques, como di a señora Rei, podemos esperar por eles casi hasta 2019, hasta maio de 2019. E se a inauguración é cerquiña de cando son as eleccións, mellor para vos. Como xa lle dicía ao principio, bonita verba o de mantemento, pero mire, señor Lores, así, non cantando, pero casi, porque nós tamén queremos unha Pontevedra en positivo. E o arranxo pa cando. Moitas gracias. Moi boa intervención, señora Cañizares, nuns termos correctos, educados, e todo eso. Pasa que dá impresión como que hai un pouco desconocemento do funcionamento da administración. Sí. Eu creo que o que peta é eso, porque xa nos gustaría a nós que en canto aprobamos en pleno calquer cousa, bum, de repente xa se fan as cousas, e non se fan. Porque hai que facer proxectos, hai que facer contratacións, etc. Pero se poden facer proxectos simplemente eso, mellores ou peores. Simplemente eso, que as cousas fanse cando se fan. Sí, pero podense facer mellor que se fan. Señor, non queres, ben. Sometemos entón o asunto a votación. Votos en contra, incluindo as modificacións pertinentes. Votos en contra da moción ningún, abstencións ninguna, votos a favor 24, 20 menos, 22, 20, de todos os membros da corporación presentes neste momento na sala. Pero é que a emenda non acepta. Sí, todo está. Xa dixen coas emendas pertinentes. Ben, 14, punto número 14, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para o mantemento do Parque Forestal do Monte do Castro. Admitimos a urxencia como... Non está determinado, sí? Non está determinado. Admitimos a urxencia. Ten a palabra o señor Domínguez Artime. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, rápidamente, tengo aquí el documento que el Concello de Pontevedra se comprometía al cuidado del Parque Forestal do Monte do Castro. Es justo tener palabra y más si es en nombre de todos los pontevedreses, y en este momento el Concello de Pontevedra no ha tenido ni ha mantenido su compromiso escrito, entre otras cosas, para invertir en el mantenimiento de un parque forestal. Miren, Enea presume siempre de tener una política forestal muy avanzada, de cuidar los montes mejor que nadie, y aquí estamos viendo que no es así. Hay un compromiso del Concello con Monte do Castro y el alcalde no lo está cumpliendo. Un fallo más con las parroquias. La verdad es que aquí el alcalde le ha fallado. Y mi pregunta es, si hacen esto con este parque forestal, ¿qué harán con los otros que están proyectando? Esta moción es solo para que el alcalde de Lores cumpla su palabra, ni más ni menos. Pedimos el voto a favor de la moción porque creemos que es de justicia. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Ouviña Piai, ten a palabra. Ben, moi bo día a todas e máis a todos. Despois da miña fugaz intervención na pasada moción, quixera comezar con esta demostrando unha serie de torpezas que se incluían na moción. Penso que estas eran debidas a un exceso de presa. O que non sabía moi ben era si era por tratar de cubrir coa veciñanza un cupo que non cubriu nos últimos 4 anos, incluso xa digo, nos últimos 10, dende que este parque forestal se puxo en marcha, e outras posibilidades que se me ocurría era a necesidade de contentar o seu novo xefe, agora que, porque, bueno, quen asina a moción era César Abal, agora que ven o momento de facer as listas, pero agora que vexo que o señor Domínguez, que defende a moción, creo que ainda se meteu nun problema bastante peor. E vou dicir o porqué. Porque o que, dende logo, non se pode facer é enganar a xente. E hai unha maneira estupenda de non enganar a xente. E é, bueno, de non meter a pata, e é que vostedes revisen os expedientes.
saben mellor que a min, algúns levan bastante máis tempo aquí que a min, que teñen dereito a facelo, a lelos cando desexen, a solicitar copias por escrito, tamén cando desexen. E así, deste xeito, evitaríanse erros de calado, como dicir nesta moción, que os custes anuais de mantemento do Monte do Castro son de 125.115 euros. E mire, voulle explicar por que está errado, por que non pode ser esta cifra. E recomendolle papel e bolígrafo porque hai que anotar, hai que sumar, hai que restar, facer algunha multiplicación. No artigo 12.2 do Regulamento de Bens das entidades locais determina que a adquisición de bens por doazón para os concellos, se esta adquisición levase anexa algunha condición ou modalidade onerosa, só poderán aceptarse os bens previo expediente no que se acredite o seguinte, que o valor do gravame imposto, é dicir, que o concello gasta, non excede do valor que se adquire. Os servicios técnicos determinaron, en base a diferentes cálculos que se poden consultar no expediente, que lle animo a que o faga, que o valor do ben adquirido, neste caso, era de 336.000 euros. Así mesmo, os nosos técnicos municipais tamén determinaron, en base ao proxecto realizado, que os custes non ían exceder os 311.115 euros. E este cálculo foi necesario para cubrir o artigo 12.2 que antes lle lía. Vale. Entón, se buscamos no expediente, atopámonos un informe do Servicio de Intervención que dicía o seguinte: o proxecto de creación dun parque forestal no contorno do Pontillón do Castro inclúe diversas actuacións na zona obxecto de cesión, creación e mellora de camiños forestais, roza, plantación de especies forestais, mellora do mobiliario e iluminación, restauración paisaxística, creación de valados, dotación de elementos de xogo, todo isto valorado en 135.000 euros de orzamento de execución material, non o vexo tomar nota, debera facelo, e de 186.000 euros de orzamento contractual. Por outra banda, o informe tamén di que se fixe unha previsión de custes que para o Concello supón o mantemento do predio para o período de cesión de 30 anos. Fagamos unha simple suma. 135.000 máis 186.000 e o resultado imoslle restar os 311.115 que dicían os nosos técnicos que era o que podíamos investir neste parque. Sabe que cifra lle dá? Non me diga máis. 125.115 euros a dividir en 30 anos. Vale. Mais, por se non lle quedaba claro, no expediente tamén consta un informe do enxeñeiro técnico forestal que aclara que a cifra adicada ao mantemento mediante unha fórmula que lle aconsello revisar no expediente porque é bastante complexa, entón xa botaríamos aquí un bo anaco, di que este mantemento, este valor, implicará un gasto anual orzamentado por hectárea de 417,05 euros. Estamos falando dun parque de 10 hectáreas. Por lo tanto, son, se multiplicamos, volvemos a tomar aquí a calculadora, 4.170,50 céntimos de euro cada ano, por 30 anos. E aí volvenos a dar, fíxese vostede, ese mantemento que vostedes decían que era anual, que resulta, que vostedes decían que era por 30 anos, que resulta que é por un ano. Vaya por Deus, que mala sorte. Seguimos coas torpezas da moción, onde se indicaba que dito mantemento exixía anualmente por parte do Concello 2 rozas manuais, 4 rozas mecánicas e reposicións, podas, tratamentos fitosanitarios. Voltamos ao informe que lle aconsello novamente que revise no expediente, onde vai a poder atopar o informe do técnico forestal no que di: roza manual realizada en 2 ocasións na totalidade do período, ou seja, nos 30 anos, especialmente durante o repoboado. E roza mecanizada realizada en 4 ocasións durante a totalidade do período, con prioridade ata o fechado do SEL. E referido ás podas, indicaba: se ben o deseño orixinal do bosque é de masa regular, estética e funcionalmente interesa que a intensidade da poda sexa a mínima posible que garanta o bo desenvolvemento forestal e evitar patoloxías ao tempo que se manteñen as características semellantes ás dunha formación natural. Vamos, un monte destes de toda a vida. Non sei se sabe, ademais, que parte do parque forestal de Verducido está incluído no contrato de mantemento de espazos públicos.
Os técnicos municipais e os traballadores da empresa realizan inspeccións cada certo tempo. Sen ir máis lonxe, comentábanme que este ano alrededor de 15 días adicáronos única e exclusivamente á limpeza e desbroce no parque. E tamén hai que dicir que cada 15-20 días aproximadamente estánse acercando a facer un seguimento. Se non me quere pode preguntarlo a empresa e así están nos partes que nos envía puntualmente para a recollida do lixo, que é bastante pouco polo que nos indica. Así é todo, para que vexa, non nos pechamos a se é preciso facer algún tipo de actuación especial en algún momento da concesión que ten 30 anos e, de feito, agora está para o vindeiro ano vanse cumprir xa un terzo desta concesión. Non nos pechamos a realizar calquera tipo de actuación especial sempre cando os técnicos municipais así o consideren. Mais, dende logo, nós non consideramos, como xa lle expliquei punto por punto, que estemos a incumprir o acordo asinado coa Comunidade de Montes. E, en resumo, despois deste speech que foi bastante longo, agardemos e pedimoslle, por suposto, que fagan a retirada desta moción, porque está baseada en argumentos falsos, en argumentos que, ademais, son observables, que non son subxectivos, e que, dende logo, instolles a retirar a moción, en caso contrario, pois, votaremos en contra. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Ubiña. Señor Domínguez, ten a palabra. Rápidamente, no vamos a retirar la moción. Esto se lo ha explicado usted a la Comunidad de Montes de Verducido, que es la que nos ha pedido esto. ¿Ha ido usted a ver cómo está el parque? ¿Ha pasado usted por allí recientemente? Está hecho un desastre. Los bancos ni se ven, las sendas no están. Es un absoluto desastre cómo tienen ustedes el monte. Y ustedes son los que presumen de tener bien el monte. Lo tienen hecho un desastre. Y esa cifra sale en una Junta de Gobierno donde la hemos encontrado. Por lo tanto, también le digo que las cosas también hay que estudiarlas un poco. Nosotros mantenemos la moción. Queremos que la Comunidad de Montes de Verducido note que estamos, y estamos de acuerdo en ella, en ayudar a mejorar un sitio que está en unas condiciones lamentables, como está todo el rural, pero este con especial calado. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Sometemos o... Señora Ubiña, ten a palabra. O que dende logo lle recomendo xa a nivel persoal, se algún día chega a ser alcalde deste concello, é que antes de presentar mocións, que pense un pouquiño, non? Que revise un pouco a documentación, porque que presentamos cifras así, sin voz e tal, porque nos lo dijo. Ahora a culpa é da Comunidade de Montes. Vaya, non é súa por non revisar que estivesen os cálculos incorrectos. A culpa é da Comunidade de Montes. Bueno, vale. Por nada. Sí, efectivamente, que se vamos a irnos a esas, dende logo, o que está recollido no propio expediente, que se poden comprobar, pois é o que estamos realizando. Sométese o asunto a votación. Votos en contra, de momento, ningún. Abstencións, de momento, tampouco ninguna. Votos a favor, vamos a ver. Unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Vale. Polo tanto, pasamos ao punto seguinte, que é o punto número... Bueno, mocións urxentes que non hai. Control e seguimento do goberno local, toma de coñecemento de expedientes de modificación de crédito, que non hai, tampouco intervención. Toma de coñecemento do escrito da Comisión Europea en resposta á remisión do certificado de acordo plenario relativo á proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra relativo ao veto de eventos tauromáquicos en Galicia. Non sei se hai alguna intervención. Está tomado coñecemento. Dación de conta do estado de execución de ingresos e gastos e dos seus organismos autónomos referido ao tercer trimestre de 2018. Tampouco. Dación de conta da información suministrada ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas en virtude da orden do 1 de outubro correspondente ao terceiro trimestre de 2018. E 19, dación de conta dos listados aos que fai referencia o artigo 4 da lei tal, pola que se establece medidas de loita contra a morosidade. E punto número 20, coñecemento de resolucións e decretos. Punto 21, preguntas.
que non hai, e punto 22, rogos, que tampouco había hasta que levantou a man o señor. O señor Abal González. Vale. Moi brevemente, simplemente para lembrar, sobre todo a concelleira responsable de Campañó, que nos solicitaron os veciños que lle lembrásemos a necesidade de instalar un stop, non está? Bueno, pois transmitir a necesidade de instalar un stop no lugar da banqueira en Campañó, simplemente iso. Se non hai máis preguntas ni rogos, levanta a sesión. Bo día a todos e boa fin de semana. Hala.